Moi bo día a todos e a todas, benvidas a esta sesión ordinaria do Pleno. Saudamos a todos os membros da Corporación, personal municipal que nos acompaña, así como público asistente na tribuna de invitados, xornalistas acreditados e todos aqueles que nos siguen a través do sinal das redes municipais. Comezamos co asunto número 1, señor secretario. Bo día, en primeiro lugar, disculpar a inasistencia da dona Rosa María Gallegoneira e don Alberto Lema Suárez, que non poden estar presentes. O primeiro punto, parte resolutiva, comunicacións da Alcaldía. Ben, en canto ás comunicacións de Alcaldía, como saben, no 14 de setembro de 2015 aprobouse por unanimidade unha moción conxunta sobre a violencia de xénero, na cal se acordaba agardar tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo dende o pleno anterior. Lamentamos comunicar que son 6 as víctimas da violencia machista dende o pleno anterior, polo que gardaremos 6 minutos de silencio polas que a continuación se relacionan. O 7 de febreiro de 2020, Clara María Expósito Vilanova, de 47 anos, deixa 2 fillos, un fillo de 28 e unha filla de 14 anos, en Lugo. O 8 de febreiro de 2020, Ana María Morillas Mazuecos, de 38 anos, en Granada, deixa unha filla de 10 anos. O 17 de febreiro de 2020, Alina Mocanu, de 34 anos, en Teulada Moraira, Alicante, deixa un fillo de 14 anos. O 26 de febreiro de 2020, María del Mar Castro Moreno, de Aznalcóllar, Sevilla, 43 anos, deixa 3 fillos, 2 fillas de 19 e 15 e un fillo de 4 anos. O 26 de febreiro de 2020, Manuela San Andrés Atá, de 76 anos, en Fuenlabrada, Madrid. E o 2 de marzo de 2020, Concepción Fernández, de 67 anos, deixa 2 fillos maiores de idade, asasinada en Posadas, Córdoba. Infórmase así mesmo que no total do ano 2020, ata a data do 5 de marzo de 2020, as cifras oficiais de asasinatos é de 14 mulleres, que deixan 8 menores de 18 anos en situación de orfandade e unha nena. Ben, comezamos os 6 minutos, por favor, todos en pé.
Moitas grazas a todos e a todas. Si continuamos coa lectura das dúas declaracións institucionais que fará hoxe o Pleno da Corporación, solicito aos servizos municipais se me poden facilitar, por favor, o texto das mesmas. Venga, mentres se traen e se facilitan a presidencia o texto das declaracións institucionais. Sí, señora Rodríguez, si fora tan amable. Moitas grazas. Pido disculpas ao resto da corporación. A primeira das declaracións institucionais é con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. O 8 de marzo, Día Internacional da Muller, reivindica e visibiliza a loita das mulleres polos seus dereitos, participación e recoñecemento en pé de igualdade cos homes na sociedade e no seu desenvolvemento íntegro como persoa. Debemos remontarnos ao ano 1909 para recoñecer a primeira xornada de celebración do Día Internacional da Muller en Estados Unidos, cando unhas 15.000 mulleres marcharon pola cidade de Nova York exixindo melloras laborais, así como o dereito ao voto. En España, o 8 de marzo de 1910 foi promulgado o Real Decreto que permitía o acceso das mulleres ao ensino superior en igualdade de condicións aos homes, pouco despois de que Emilia Pardo Bazán, un referente do feminismo no noso país, fose nomeada conselleira de Instrucción Pública. Moito transcorreu desde aquel ano no que só o 0,17% dos estudantes universitarios eran mulleres ata a actualidade, na que máis da metade do estudantado o é. A pesar de que as cifras mostran unha evolución positiva na incorporación da muller aos estudos superiores, non é menos certo que a distribución por ramas de coñecemento non é nada homoxénea e evidencia a educación que recibimos desde a infancia, xa que mentres o 70% do estudantado de titulacións de ciencias sociais, xurídicas ou da saúde son mulleres, a proporción invístese cando falamos de arquitectura ou enxeñería. Pero estes datos son máis que meras estatísticas. Baixo o lema "Sen coidado non hai vida", cambiando o sistema, derrubando o patriarcado, o feminismo galego sitúa os coidados no centro do debate e as consecuencias para as mulleres dos estímulos recibidos desde a infancia ou do sistema económico, social e político en que vivimos. A invisibilización dos traballos de coidado, a feminización da pobreza, a fenda salarial ou as violencias machistas son algúns dos síntomas de subordinación social a que veñen sometidas as mulleres. É un deber das administracións públicas apoiar estes movementos sociais e promover todo tipo de medidas ou organismos para frear esta situación de desigualdade estrutural, como é o caso do Centro de Información ás Mulleres ou os Centros de Orientación Familiar deste Concello, que desde hai anos traballan no deseño e implementación de políticas concretas en materia de igualdade, buscando sempre a realización persoal, a emancipación e o empoderamento das mulleres como vía de loita activa para a consecución dos seus dereitos. O 8 de marzo debe servir como pretexto para reflexionar sobre os avances alcanzados en materia de igualdade de xénero e como oportunidade para centrar a acción e fixar o horizonte para conseguir e os pasos para dar. Esta actitude de traballo continuo e a incesante loita do movemento feminista son as que permitiron que hoxe poidan ser 1.565 as alcaldesas que desde os seus municipios celebren este importante día para todas e todos. 1.462 máis que aquelas 103 mulleres que abriron o camiño nas primeiras corporacións democráticas elixidas despois da ditadura en 1979. Por todo iso, a Corporación do Concello da Coruña súmase ás voces que claman por un presente sen discriminación por razón de xénero. Reafirma o seu compromiso na loita pola igualdade efectiva e real.
Recoñece o valioso papel do histórico movemento feminista e anima a toda a sociedade a traballar na erradicación das actitudes e comportamentos machistas que desde a vida cotiá perpetúan a desigualdade para así poder construir unha sociedade máis xusta e igualitaria. Quero agradecer expresamente a presenza na tribuna de invitados das compañeiras pertencentes ás plataformas feministas que hoxe nos acompañan neste pleno. Moitas grazas pola vosa asistencia e vémonos o 8 de marzo. A continuación, leremos tamén a declaración institucional da plataforma Xustiza para Diego. O pasado 8 de xaneiro, o xoven coruñés Diego Bello foi asasinado pola policía filipina nunha operación levada a cabo na illa de Siargo. Diego era un viaxeiro incansável, un emprendedor con negocios relacionados co surf, a hostelaría e o turismo. Na Coruña era unha persoa apreciada e coñecida sobre todo no mundo do surf e por outras actividades deportivas. Segundo a versión oficial, Diego era un dos maiores narcotraficantes da rexión e a policía matouno en lexítima defensa, tras tenderlle unha trampa na que varios policías se fixeron pasar por consumidores coa intención de proceder despois á súa detención. Segundo esta versión, Diego Bello percatouse do engano, sacou un arma e disparou ata 6 veces a queima-roupa aos axentes, que responderon aos seus disparos causándolle a morte. Porén, a versión da policía filipina carece de toda a credibilidade. A policía foi incapaz de achegar ningunha proba para fundamentar a acusación de que Diego estaba relacionado co tráfico de drogas e, pese a que presuntamente foi Diego quen disparou primeiro, ata 6 veces e a queima-roupa, ningún policía resultou ferido. Tampouco se achegaron probas que avalen que tivese un arma e efectuase eses disparos. A versión oficial baséase só nun breve atestado policial sen ningunha testemuña nin proba que o avale. Non hai informe forense, pois non houbo xuíz que realizase o levantamento do cadáver. A autopsia realizada en Manila non fai referencia a rastros de pólvora nas mans e o informe toxicolóxico evidenciou que non consumía ningún tipo de sustancia estupefaciente. Estes feitos prodúcense, ademais, nun estado no que a policía, investida de poderes especiais baixo o pretexto da loita contra o narcotráfico, actúa como auténticos escuadróns da morte. Nos últimos anos son innumeráveis as denuncias pola vulneración sistemática dos dereitos humanos en Filipinas e a propia Comisión de Dereitos Humanos da ONU estima en 30.000 o número de persoas mortas pola actuación policial. Por todo o devandito, o Pleno da Corporación do Concello da Coruña, ao abeiro do establecido no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, aproba por unanimidade a seguinte declaración institucional. Primeiro, expresar a súa repulsa polo asasinato de Diego Bello e a súa solidariedade e apoio á familia. Segundo, demandar do Goberno do Estado que exerza cantas accións políticas, diplomáticas e xudiciais sexan necesarias, incluída, se for necesario, a comparecencia na causa, para exixir o total esclarecemento dos feitos que rodearon a morte de Diego, a depuración ata as últimas consecuencias de cantas responsabilidades houber e a restauración do dereito á honra de Diego Bello. Quero agradecer expresamente a presencia neste pleno na tribuna de invitados de familiares e amigos de Diego Bello, compañeiros, persoas que o querían e que forman parte desa plataforma Xustiza para Diego, e trasladarlle á familia e aos amigos o pleno apoio e o respaldo de toda a corporación municipal nas súas lexítimas demandas para que o nome de Diego quede limpo e os feitos totalmente esclarecidos. Moitas grazas e moitos ánimos. Pasamos xa á aprobación das actas dos borradores das seguintes sesións celebradas no 2020, extraordinaria do 9 de xaneiro e ordinaria do 16 de xaneiro, da que ya dispoñen os señores e señoras concelleiras, que entendo aprobadas por asentemento se non hai ningunha obxección ao respecto, que non hai. Pasamos xa ao asunto número 2, señor secretario. Asunto número 2, urbanismo, aprobación inicial da ordenanza reguladora da concesión de axudas para a conservación e rehabilitación de edificios de vivendas. Ben, neste asunto terá primeiro a palabra polo Goberno Municipal o concelleiro señor Díaz Villoslada
E despois, tal e como se acordou na Comisión de Voceiros, haberá un único turno de 3 minutos por grupo. Señor Díaz Villoslada, cando queira. Sí, grazas, señora alcaldesa, e bo día a toda a corporación e a todos os que nos acompañan hoxe a esta sesión plenaria, a que traemos en primeiro lugar desde a área de urbanismo a proposta para a aprobación inicial da nova ordenanza reguladora da concesión de axudas e da conservación e rehabilitación de edificios de vivendas, porque, como sabemos, o Concello dispuña dunha ordenanza aprobada en 2006 e que regulaba os diferentes procesos de rehabilitación de inmobles, tanto con cargo a fondos propios como aqueles procesos que se derivaban dos sucesivos plan estatais de vivenda. Desde aquela data de 2006, como sabemos, a ordenanza sufriu sucesivas modificacións no seu articulado que deron lugar finalmente a unha aplicación complexa desta ordenanza que ven acreditando, sobre todo desde os anos 2017-18, as súas debilidades para poder facer fronte aos obxectivos que ten que desenvolver. Nesta proposta de aprobación inicial da modificación daquela ordenanza, ou desta ordenanza aínda en vigor, non se vai a quedar afectada a parte regulatoria das inspeccións técnicas de edificio, porque toda esa parte está a expensas do novo proxecto de decreto que ten a Xunta de Galicia en tramitación sobre a avaliación de edificios, pero regulará precisamente a outra parte que afecta aos procesos de rehabilitación. Os obxectivos fundamentais, como expuxemos na pasada comisión informativa que dictaminou favorablemente esta proposta este pasado luns día 2, os obxectivos desta nova ordenanza son esencialmente 4. En primeiro lugar, como se expón no expediente, a simplificación do procedimento, unha mellor ordenación da documentación, unha integración importante dos procesos de solicitude cos procesos de xestión dos títulos urbanísticos habilitantes da execución das obras, ben das licencias, ben das necesarias comunicacións previa, e a supresión de trámites intermedios. En segundo lugar, o obxectivo da ordenanza é unha mellora sustancial na definición dos obxectivos das obras subvencionables, cunha nova clasificación destas actuacións, basicamente centradas no que é a sustentabilidade enerxética, a inclusión social, a conservación de patrimonio cultural e as obrigas de conservación das edificacións. En terceiro lugar, e dunha forma importante tamén, a ordenanza, o novo texto, propón unha mellora na determinación das contías das axudas en relación directa con cada un dos tipos de actuacións subvencionables, o que non acontecía coa ordenanza que aínda temos en vigor. E en cuarto lugar, pois, o obxectivo da ordenanza vai ser a mellora na definición técnica e orzamentaria destas actuacións. A definición técnica das obras, ademais, incorporarase a través do expediente de título urbanístico co que se ten que integrar a xestión destas subvencións para que non existan discrepancias técnicas ou económicas entre o autorizado e o subvencionado. Evidentemente, esta ordenanza toma como base de aplicación necesaria a correspondente normativa tanto estatal como autonómica en materia de solo e de rehabilitación urbana, concretamente tamén, evidentemente, a Lei 2/2016 de solo de Galicia e a recente Lei 1/2019 de rehabilitación, regeneración e renovación urbanas de Galicia, e conforme a normativa sectorial de aplicación, entre os días 26 de decembro e 21 de xaneiro deste ano, levouse a cabo a necesaria consulta previa coa finalidade de recoller a opinión da cidadanía, das organizacións e das asociacións máis representativas dos sectores potencialmente afectados para poñer en coñecemento deles os obxectivos desta reforma de ordenanza e recibir as aportacións que se consideraran oportunas. Na comisión informativa do pasado día 2 respecto do texto articulado que se presentara, presentamos un informe adicional para realizar algunhas das incorporacións máis salientables que aconsellaba o informe da intervención xeral emitido o 24 de febreiro anterior.
porque considerábamos, en prexuízo de que o informe da intervención tiña carácter facultativo e, ademais, non vinculante, que este informe aportaba unha serie de melloras que enriquecen o texto da ordenanza para unha aplicación máis eficiente e máis segura a hora de levar adiante os seus obxectivos. Insisto, para ir rematando, na importancia desta nova ordenanza que pretendemos que sexa de resultar aprobada definitivamente, que a regule as convocatorias de axudas de rehabilitación con cargo a estes orzamentos de 2020 e os seguintes orzamentos, máis os créditos que hai que incorporar a esa nova convocatoria que veñen dos non xestionados no ano 2019, e, en ese sentido, insistir de forma importante neses obxectivos fundamentais da ordenanza, que é a mellora da eficiencia enerxética, é dicir, toda a problemática de reforma de fachadas, de reforma de cubertas, de sustitución de caldeiras, de instalación de enerxías renovables, todos os procesos importantísimos de mellora da accesibilidade, da adecuación das condicións de habitabilidade e das obras de melloras de sustentabilidade nos inmobles e, de forma tamén importante, de salubridade, incluindo tamén medidas cando a veces se detectan as problemáticas das que se está a falar con máis intensidade últimamente da presencia de niveis de gas radón. Tamén pretende a ordenanza mellorar as obras de rehabilitación dos inmobles que teñan algún tipo de protección ou catalogación urbanística e as obras de conservación dos edificios de uso residencial de vivenda colectiva con máis de 50 anos de antigüedade. En definitiva, presentamos unha ordenanza actualizada que ten que permitir xestionar con moita máis axilidade e cumprimento destes obxectivos as axudas para a rehabilitación das vivendas da nosa cidade, unha ordenanza que, como dicía, pretende rexir as novas convocatorias a partir deste ano 2020 e que, estando en trámite de aprobación inicial, evidentemente se poderá enriquecer ou poderá ter en conta as alegacións que se podan presentar neste trámite de información pública. Pola miña parte, máis nada. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Por Ciudadanos, señora Martínez, 3 minutos. Moitas grazas, moi bons días a todos os presentes neste salón de plenos e especial e agarimoso saúdo para os familiares e amigos de Diego Bello presentes hoxe aquí. En canto a este asunto, contar que un dos grandes problemas das administracións é a lentitude dos trámites entre esta e o administrado. Desde Ciudadanos consideramos necesario revisar todos os trámites do Concello que supoñan problemas administrativos e burocráticos, simplificar o procedimento e facer útil a ordenanza, como neste caso, facendo a máis realista e cercana á ciudadanía, máis áxil, en definitiva. Este cambio na ordenanza é moi positivo, pero hai que seguir mellorando na linguaxe das normas, facéndoa accesible e fácil de comprender para os solicitantes. Tamén se debería cumprir, ademais, o evitar pedir calquera papel que xa este en posesión da administración. A lei establece o deber de conservación dos propietarios e a rehabilitación dos edificios e os programas destinados á rehabilitación da vivenda contribúen, se realmente son accesibles aos cidadáns e non lles fan desistir debido á multitude de inconvintes. Son importantes as actuacións subvencionables que contempla esta nova ordenanza que mencionou o señor Villoslada, como as obras de mellora de eficiencia enerxética, as de accesibilidade, as de habitabilidade, aquelas incluídas no Pexón e Pepri e os edificios de vivendas colectivas. As axudas oscilan entre o 10% e un máximo dun 60% do importe das obras e alcanza a propietarios, comunidades, entidades benéficas e promotores. A ordenanza efectivamente mellorou, pero debe facerse un seguimento para comprobar se realmente elimina as dificultades na tramitación das últimas convocatorias, si se consigue o obxectivo de axilizar o procedimento para a concesión destas axudas e conseguir o seu obxectivo final, a conservación e rehabilitación de vivendas. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, moi bo día ao conxunto das compañeiras e os compañeiros da corporación, os medios que dan conta desta sesión plenaria, as persoas, o funcionariado que nos acompaña, as persoas que nos seguen por streaming e tamén as persoas que están neste salón de plenos, que sabemos que son que veñen aquí a reivindicar as súas
reivindicacións, vaya redundancia, nomeadamente quixera saudar a familia de Diego Bello e transmitirlle a solidariedade do Bloque Nacionalista Galego e, por suposto, xa quedou patenteado o conxunto da corporación. En primeiro lugar, canto á ordenanza que se nos trae hoxe a pleno, queremos sinalar que imos votar a favor, creemos que é unha boa modificación esta que se trae hoxe a pleno, porque simplifica e axiliza por unha vez os trámites dun proceso que vai dirixido ao conxunto da cidadanía, ás comunidades de veciños e veciñas e tamén ás persoas que queren rehabilitar e facer máis accesíveis as súas casas. Hai unha cuestión en particular que nos agrada desta modificación da ordenanza e que se introduce o factor de fiscalización que debe ter o Concello da Coruña, toda vez que financia obras de accesibilidade e financia obras en edificios para que os propietarios, as propietarias das vivendas non repercutan sobre as persoas que están alugadas digamos, os gastos derivados da obra. Porque o que é certo é que si se pode dar, dase na nosa sociedade casos nos que unha persoa que está alugada pide ao propietario ou propietaria da súa vivenda, por exemplo, que instale calquera mecanismo para facer máis accesível a súa vivenda, que ese propietario ten acceso a fondos públicos e ese propietario logo sube o arrendamento a esa persoa que aínda por riba ten unha necesidade vital de que a súa vivenda sexa máis accesível. Polo tanto, esa fiscalización que se introduce de que o Concello da Coruña terá que autorizar os contratos de arrendamento que se fagan con posterioridade a recibir fondos públicos para a rehabilitación parécenos axeitada e máis que limite de alguma maneira ese aluguer parécenos absolutamente preciso, parécenos unha ferramenta que ten o Concello da Coruña que ten que aproveitar. O único que nos preocupa desta simplificación dos trámites é que non haxa persoal suficiente na Concellaría de Rehabilitación Urbana, no Departamento de Rehabilitación Urbana e no de Urbanismo, pois para logo poder inspeccionar, facer os labores de inspección nas vivendas que se rehabiliten con fondos públicos. Así que me gustaría saber se vai facer algún reforzo desde a Concellaría para aumentar o número de inspectoras e inspectores de disciplina urbanística. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Grazas. Bo día a todas as persoas presentes e que nos siguen polas redes e especialmente, efectivamente, un saúdo especial e ánimo á familia de Diego Bello. Nós tamén vamos a votar a favor desta modificación da ordenanza. Esperamos que, efectivamente, como dice o Goberno municipal, pois se poda mellorar o procedimento na tramitación, pero, esencialmente vamos a votar a favor porque se manteñen e teñen continuidade as modificacións que aprobamos no anterior mandato e que, esencialmente, introducían un par de criterios. Por un lado, os criterios de renda na ordenanza, o que nos parece clave, porque ademais axudan a evitar a xentrificación e a que a poboación máis vulnerable da cidade non sexa fixada, permita que continúe vivindo nos seus barrios, especialmente en barrios moi embellecidos como pode ser a Cidade Bella. Tamén se respeta a suba das cuantías que levamos sensiblemente e a ordenanza respeta, nos parece importante, vinculados aos criterios de renda tamén, como decía, e a rehabilitación enerxética das vivendas, como decía o señor Villoslada, que tamén continúa e que nos parece absolutamente clave tamén para a loita contra o cambio climático. Eu creo que esas modificacións que se elaboraron no anterior mandato demostraron a súa eficacia, porque
eso sumado, efectivamente, ao aumento das cuantías en rehabilitación que se mantén no orzamento negociado co Partido Socialista, que se mantén en 2,4 millóns e que esperamos que en futuras anualidades continúe subindo, a pesar, estas dúas cuestións, da ausencia da Xunta e do Goberno do Estado no seu compromiso coas políticas de rehabilitación, que baixaron dende o 2007 casi nun 60%, bueno, pois aínda así demostran o seu éxito porque, como se puido ver na prensa nas últimas semanas, o ano 2018 foi o ano récord de concesión de licencias de rehabilitación no Concello nos últimos 20 anos. Dende o ano 2000 non había un número como que se conseguiu no 2018 con 91 licencias de rehabilitación, sendo no ano 2000 de 72 licencias. Bueno, eu creo que iso demostra que a política de rehabilitación que se estaba a seguir era correcta, era positiva e, dende logo, esperamos que continúe nesa senda e incluso mellorando. E aproveitando esta intervención, eu se quería facer mención a outra medida que nos parece clave para o que ten que ver coa rehabilitación do parque edificatorio e é o plan de revitalización da Cidade Vella. Queríamos preguntar que é o que está a suceder con ese plan, un plan que deixamos listo, que deixamos un documento inicial listo para o seu desenvolvemento e aprobación, un documento inicial que ademais fora consensuado coa veciñanza e coas entidades da Cidade Vella e que entendemos que pode axudar a favorecer a rexeneración urbana de esa zona da cidade. Bueno, en definitiva, o noso voto vai a ser favorable e tamén apelar a que é preciso e urxente que a convocatoria saia canto antes, porque efectivamente hai moita veciñanza, moita xente na cidade que está esperando estas axudas. Grazas. Moitas grazas, señor Varela. Polo Partido Popular, señor Deus. Bo día a todos os membros desta corporación, os funcionarios, a todas as persoas que nos acompañan, a que nos siguen por internet e, como non, tamén o apoio deste grupo municipal aos familiares de Diego Bello. Se presenta en este pleno la aprobación inicial de la ordenanza reguladora de la concesión de ayudas para la conservación y rehabilitación de edificios de viviendas. Se trata de una ordenanza local que, según los motivos expuestos, tiene por objeto simplificar el procedimiento de concesión de ayudas y el control económico de las obras objeto de las mismas. Es importante señalar que en la Comisión de Urbanismo se dio cuenta por parte del concejal de Gobierno del área de la introducción de algunas recomendaciones realizadas por la intervención municipal este texto de ordenanza, que matiza en 5 artículos de las mismas. Además, se nos da cuenta por parte de los técnicos municipales de 2 erratas en las disposiciones transitorias, recibiendo este grupo el texto modificado con posterioridad a la celebración de la comisión. Y es que ya este año los trámites para la convocatoria de ayudas van a volver a acumular un retraso importante, aún viniendo de un año, el 2019, que se cerró sin ninguna convocatoria de ayudas a la rehabilitación. Tanto el procedimiento como los servicios técnicos municipales han colapsado, acumulando un retraso en la tramitación de los expedientes desde el año 2017, año en el que la ejecución para la tramitación de estas subvenciones se quedó en el 33% del total. De nada sirve el aumento de las partidas destinadas a estas subvenciones, que muchos quieren anotarse, si al final no se tramitan los expedientes y los vecinos no reciben las ayudas. Mientras tanto, comunidades de vecinos y particulares ven cómo la tramitación de la ayuda ha quedado estancada, dándose casos de verdadera necesidad para el cobro de las subvenciones concedidas. Se puede calificar de un auténtico fracaso la situación heredada del mandato anterior y esperamos que el actual Gobierno municipal tome nota de lo ocurrido. No vamos a poner en cuestión la decisión del Gobierno municipal de no abrir la convocatoria de ayudas a la rehabilitación en el año 2019, visto el caos existente, pero queremos señalar la necesidad imperiosa de realizar cuanto antes una nueva convocatoria, pues somos conscientes de las situaciones de espera de numerosos personas y comunidades. Ya en las alegaciones a los presupuestos municipales de este año 2020, nuestro grupo quiso introducir un aumento de la cuantía para las ayudas a la rehabilitación en la instalación de ascensores, que fueron rechazadas por ustedes y por sus socios. Según ha reconocido el Gobierno municipal, la dificultad de la tramitación en las últimas convocatorias realizadas en los años 2017 y 2018 están demostrando las debilidades de la actual ordenanza para facilitar que las tramitaciones sean más ágiles para la concesión de ayudas y la comprobación de lo ejecutado y sus importes. Más que la propia ordenanza, diría yo, fue la falta total de gestión y de organización del anterior equipo de gobierno. Como hemos indicado, se trata de una aprobación inicial que debe de realizar este Pleno, con lo que a continuación se iniciará el proceso de información pública durante 30 días para la presentación de sugerencias y la posterior aprobación definitiva por el Pleno municipal.
Durante este proceso, este Grupo del Partido Popular presentará sus aportaciones para tratar de mejorar la ordenanza en los aspectos que consideremos esenciales. Algunas de estas cuestiones ya han sido comentadas por el que les habla en la comisión informativa. Por tanto, la postura del Partido Popular será la de abstenerse en esta fase de la aprobación inicial del documento con el fin de valorar las aportaciones de las personas o colectivos que lo consideren oportuno y estudiar, con esas posibles incorporaciones, el texto definitivo de la ordenanza. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Peche para o Goberno, señor Díaz Villoslada. Sí, brevemente, señora alcaldesa, por orde das intervencións dos diferentes grupos municipais, agradecer a intervención da señora Martínez por parte de Ciudadanos e, efectivamente, a vontade da norma nova é axilizar facilitar as políticas de rehabilitación con cargo a fondos propios dos orzamentos, pero, evidentemente, habrá que testar o funcionamento da ordenanza, habrá que facer un seguimento da súa eficiencia e seguir, se é posible, evidentemente, mellorando o propio marco regulatorio para que, efectivamente, as axudas cheguen ao seu fin. E en relación coa intervención da señora Beira por parte do BNG, sí que tiñamos comentado en algunha ocasión a preocupación de establecer algún mecanismo de control deses alugueiros nas vivendas rehabilitadas, que isto non supuxera a veces un proceso de incremento de precios en alugueiro e por iso están introducidos algúns mecanismos nese sentido. Quero dicir que a ordenanza busca, por unha parte, ser máis eficiente na capacidade de poder xestionar as axudas, pero, por outra parte, como tamén dicía o señor Varela, a ordenanza ten esa componente social de ter en conta estes mecanismos de control e esperamos reforzalos incorporando a máis persoal na medida do posible, pero unha das necesidades que sí que están manifestadas e, por outra parte, tamén de ter en conta en determinadas axudas, sobre todo nos ámbitos da accesibilidade e da habitabilidade, de ter en conta, como decía, os indicadores de IPREM para de establecer os importes de subvención. En ese sentido, sí que o comentaba o señor Varela e o podemos comentar todos porque é unha evidencia, sí que, señor Deus, as políticas autonómicas en materia de vivenda, en materia de rehabilitación durante todos estes anos de goberno autonómico podemos decir que son prácticamente inexistentes. Quero dicir, en ese sentido, e son datos puramente cuantificables no ámbito da nosa cidade. Por iso que é certo que había un colapso da concesión das axudas de rehabilitación desde 2017, o ano pasado, había máis de 600 expedientes acumulados. Por iso, a decisión que tomamos era non facer unha nova convocatoria, sino incorporar os créditos a este ano 2020 e esperamos levar adiante unha convocatoria este ano de pouco máis de en torno a 3 millóns de euros co crédito orzamentario 2020 máis os créditos a incorporar de 2019, pero conforme a esta nova ordenanza que pensamos que vai mellorar sustancialmente, pero é certo que para mellorar sustancialmente unha xestión municipal fa falta un marco regulatorio e fan falta os recursos necesarios. En eso estamos e confiamos en que iremos facendo na comisión informativa análise de evolución destas políticas de rehabilitación, pero confiamos que o novo marco de regulación permitirá axilizar e establecer e manter as garantías tamén sociais necesarias nestas políticas rehabilitadoras da cidade que se precisan dunha forma moi clara. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos á votación. Lembro que para este asunto se require maioría simple do Pleno. Votos a favor da aprobación inicial da ordenanza. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda, polo tanto, aprobada inicialmente. Pasamos xa ao asunto número 3, señor secretario. Asunto número 3, aprobación inicial do documento denominado Modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal da Coruña no ámbito do polígono M22, Parque do Agra, documento para aprobación inicial de decembro de 2019 para execución da sentenza 620/2015. Require maioría absoluta legal. Ben, moitas grazas. Ten a palabra en primeiro lugar o concelleiro señor Díaz Villoslada e posteriormente, tal e como se acordou, haberá dous turnos, un de 5 minutos e outro de 3. Sí, gracias, señora alcaldesa, señores membros da corporación.
Como figura no expediente desta aprobación inicial, que tamén foi dictaminado favorablemente na Comisión Informativa de Urbanismo e de Vivenda deste pasado luns, a Xunta de Goberno Local do mandato anterior de maio, do 3 de maio de 2019, aprobara un documento para o inicio de trámite de avaliación ambiental estratégica simplificada con esta proposta de modificación puntual do Plan Xeral de 2013 en relación co polígono M22 pola necesidade de execución de sentencia a que logo farei referencia. En setembro de 2019, por parte da Xunta de Galicia, a través da Dirección Xeral de Calidade Ambiental e de Cambio Climático, emitiuse o correspondente informe ambiental estratégico a esta modificación puntual, concluindo que non precisaba someter esta modificación ao procedimento de avaliación ambiental estratégica ordinaria, pero sí que sinalaba unha serie de cuestións ou de determinacións que compre inserir neste documento que hoxe traemos para a aprobación inicial. O equipo redactor desta modificación puntual, despois deses informes no trámite ambiental emitidos en setembro, preparara e rematara un novo documento, incluindo as determinacións a que fago referencia, documento datado en decembro de 2019. Para facer o relato completo da cronoloxía deste expediente, en xaneiro deste ano 2020, este documento novo é informado técnica e xurídicamente en xaneiro, como digo, deste ano 2020, coa finalidade principal, e insisto, coa finalidade principal de dar cumprimento á sentencia 620-2015 do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, que firme porque fora logo rexeitado o recurso de casación, nun recurso presentado pola compañía Adricar de Inversiones SL contra o Plan Xeral, na que se solicitaba, e o fallo en ese sentido se pronuncia, para excluir do ámbito do polígono M22 esa parcela titularidade desa compañía mercantil de 3.163 metros cuadrados. Por lo tanto, esta proposta de modificación puntual do Plan Xeral neste polígono que traemos a aprobación inicial ten como primeira e principal finalidade a execución dunha sentencia de obrigado cumprimento en todos os seus términos e, en ese sentido, sobre esa parcela, evidentemente, se exclúe do ámbito declarándoa solo urbano consolidado e establecendo unha ordenación pormenorizada mediante aplicación da norma zonal 2.4. E, en segundo lugar, evidentemente, esta modificación puntual recoñece a situación de solo urbano consolidado do antigo núcleo de vivendas de tipoloxía tradicional existente na rúa do Pinar con aplicación da norma zonal 4.5, cuestión que xa estaba acordada tamén no proxecto que se aprobara polo Goberno anterior na Xunta de Goberno Local. Polo tanto, as anteditas modificacións informadas positivamente, además, en trámite ambiental, obrigan a reordenar o polígono M22. Hai que sinalar tamén que este polígono ten un sistema de actuación que se define como de cooperación, polo tanto, é de iniciativa do Concello e, polo tanto, sería a propia Administración Municipal o propio Concello o que pode desenvolver e ter a capacidade de iniciativa para levar adiante os procesos de urbanización e de mellora do espacio público. O acordo que hoxe se propón para aprobación inicial determinaría tamén, evidentemente, a suspensión das licencias en todo este ámbito. O pasado 14 de febreiro, este concelleiro tivo unha xuntanza cos representantes da Asociación Veciñal e Cultural da Agra para explicarlles o alcance desta modificación, para revisar como estaba configurado este polígono M22 no Plan Xeral de 2013, como pasou a configurarse no documento aprobado na Xunta de Goberno Local do pasado ano e como finalmente este Goberno presenta este documento. Despois desas explicacións, tivemos a reunión da Comisión Informativa na que finalmente presentamos as conclusións que están no expediente. Consideramos que esta
configuración final que hoxe traemos deste polígono, aparte de garantir a execución das sentencias de obrigado cumprimento, garante o necesario patrimonio arqueolóxico e do observatorio, edificio que está en proceso tamén de catalogación ali presente, garante, evidentemente, e confirma a exclusión do ámbito do Camiño do Pinar, reduce dunha forma máis que sensible os niveis de edificabilidade sempre tan discutidos, e, en ese sentido, quero lembrar que o Plan Xeral de 2013 tiña previsto 39.335 metros de edificabilidade. A proposta aprobada o ano pasado en Xunta de Goberno Local reducía a edificabilidade a algo máis de 23.000 metros cuadrados e este documento reduce a edificabilidade a 19.480 metros cuadrados. Por certo, eliminando algún edificio illado por recomendacións tamén dos informes ambientais e garantindo, por outra parte, ante a tan denostada a veces vivenda, que o 40% da vivenda deste polígono tense que destinar a protección oficial. Este documento é resultado da valoración naquel momento de 6 alternativas e consideramos que, despois dos trámites ambientais, é a mellor alternativa posible. Por iso, traemos o documento para aprobación inicial, sendo conscientes de que require maioría absoluta e sendo tamén conscientes de que, se somete a información pública, se recibirán as correspondentes alegacións, suxestións ou aportacións que nos permitirán estudiar o documento que definitivamente deberíamos traer a aprobación definitiva, valga a redundancia, para, despois de tantos anos, ser capaces de levar adiante a ordenación deste ámbito de tanta necesidade na Agra, no que tratamos de conciliar todos os factores que están en xogos. Mais nada, gracias. Moitas grazas. Primeira quenda para Ciudadanos, señora Martínez, 5 minutos. Moitas grazas. Bueno, partindo da base de que entendemos que a solución non sexa a desexada polos veciños da Agra, nos parecenos unha proposta aceptable, tendo en conta a complexidade do expediente e o tempo que os veciños levan agardando por algunha noticia deste tipo. Un expediente no que conflúen, como se nos contou, moitos aspectos difíciles de encaixar, desde equipamentos públicos, as necesidades básicas do barrio, de dispoñer de tan ansiado espacio público, de espacio verde. Por outra parte, os dereitos de edificabilidade, a execución dunha sentencia, a conservación dun núcleo tradicional como é o do Camiño do Pinar, e a todos estes ingredientes hai que engadirlle os informes sectoriais do trámite ambiental. E de todo isto sae esta proposta que hoxe se trae a pleno. O feito de que o barrio vai a dispoñer de máis zona verde é en sí unha boa nova para unha zona cunha altísima densidade de poboación, casi 7.000 personas por quilómetro cuadrado. Unha zona que necesita e leva reclamando espazo desde hai moitos anos. Son máis de 13.000 metros cadrados de zona verde, tal e como comentaba a señora Neira outro día, o tamaño de 2 campos de fútbol. Insisto en que non é todo o que quixeran os veciños, pero non podemos aceptar a opción de pagar máis de 15 millóns de euros en expropiacións aos propietarios despois de ter en conta o histórico de indemnizacións urbanísticas nesta cidade nos últimos anos. Tampouco vemos aceptable paralizar construccións na cidade. Estamos, ademais, ante unha sentenza firme na que a parte positiva é que se logrou rebaixar a edificabilidade e as alturas. Lográronse unha serie de cambios que, sen dúbida, melloran propostas anteriores. Coidamos, por a nosa parte, que se conseguiu un equilibrio. Confiamos nos técnicos, que aseguran que é a mellor proposta que se puido facer, tendo en conta, insisto, a complexidade dun expediente dun polígono co que levan a voltas dende o plan do 98, coas primeiras modificacións puntuais. Agora contannos que o que fixeron foi aplicar criterios urbanísticos para a ordeación, criterios para contemplar mazás que quedaron incompletas, de que as novas edificacións sexan acordes coas alturas das edificacións existentes, tratan de conseguir todo o espazo posible destinado a zonas verdes, tanto públicas como privadas de uso público. Neste sentido, pediríamos que sigan as conversas coa AEMET para que se poidan derrubar os muros e poder aproveitar ese espazo verde para uso dos veciños. Tan pronto a AEMET teña alternativa, sería fundamental preservar esa zona como un equipamento dotacional público para outra serie de servizos que pudieran ser útiles para os veciños. Outra boa nova tamén que se mantén ese tecido urbano consolidado tradicional do Camiño do Pinar, que en versións anteriores se perdía porque se transformaba completamente.
Creemos que con esta proposta mellora tamén a calidade urbanística dunha zona tremendamente castigada polo urbanismo salvaxe de hai medio século, cando as leiras foron deixando espacio aos edificios que ían medrando sen ton ni son. Esta mellora de calidade automáticamente ten que influir na mellora das plusvalías dese terreo. É dicir, estamos falando dun planeamento de calidade, de edificabilidade, máis que de cantidade. O que é indiscutible é que esta ordenación que se trae a aprobación inicial é o resultado dun borrador de modificación puntual que pasou pola Xunta de Goberno Local, que estivo sometida a información pública na Xunta, na Consellería de Medio Ambiente, que foi obxecto de consultas a particulares e a órganos que se formularon observacións. Esa integración de todas estas observacións que se fixeron deu resultado a esta ordenación tal e como agora mesmo se nos plantexa. Como decía o señor Villoslada, vaise someter a información pública, abrirase o período de tempo no que se vai poder formular alegacións que terá que estudiar o Goberno se as hai e dai que se tome as decisións que considere oportunas. O que tamén é indiscutible é que a iniciativa de urbanización dos traballos é municipal, polo que reclamamos ese cumprimento do compromiso de que en canto se poidan iniciar actuacións, cando estea pechado o proxecto de urbanización, se comece pola parte que máis lle interesa e afecta aos veciños. O que habería que facer, como en moitos barrios nesta cidade, é poñelo en condicións. Como dicíamos, é o barrio máis denso da cidade, no que o deterioro das súas principais rúas é máis que evidente. O mal estado do asfalto, as estreitas beirarrúas en moitos lugares, os problemas de dobre fila. En definitiva, débese cuidar un barrio marxinado dende hai moitos anos, que a pesares de todo ten moitísima vida e que ben merece un bo lavado de cara. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo BNG, señora Beira. Sí, quixera saudar agora nomeadamente a veciñanza da Agra, que tamén estivo fora reivindicando un parque digno no seu barrio. A radiografía da Agra resúmese en 29.000 habitantes que pagan o seu IBI e os seus impostos como os que máis, nunha área que, dependendo de onde se busquen os datos, din unha cousa e outra, do que entendamos que é o barrio da Agra e como está, entre que rúas está limitado, pero en todo caso, o que sí concordan absolutamente todas as fontes que poidamos consultar sobre o barrio da Agra é que é o barrio máis denso de todo o país, cun desenvolvemento urbanístico desaforado e descontrolado no que as administracións públicas e o Concello da Coruña teñen toda a responsabilidade por mirar cara a outro lado. 29.000 habitantes que teñen a impresionante cifra de 0 metros cadrados de zonas verdes por habitante no seu barrio. O barrio ten multitude de problemas, de falta de espazo público, de concentración de coches, de falta de espazos para desenvolver servizos para a cidadanía, que ao fin acaban por teren que implantarse nos bordos do barrio. Todo isto coloca na relación do Concello da Coruña co barrio da Agra moitas máis cousas no debe que no haber. Porque, de feito, o único espazo libre que teñen é a Praza das Conchiñas. E por que é libre a Praza das Conchiñas? Porque ese anaquiño da Agra non foi un agasallo do Concello da Coruña a veciñanza da Agra, senón unha vitoria das persoas que viven na Agra contra a especulación que pretende sobardar o dereito de cidade da súa veciñanza. Unha Praza das Conchiñas que pasou no goberno do Partido Popular de ser unha praza arborada a un aparcadoiro cunha praza enriba sen árbores que dean un triste metro de sombra e un parque infantil que máis parece unha piscina do que un parque. O urbanismo e os expertos en medio ambiente veñen desde hai tempo poñendo en valor a relación entre o benestar integral das persoas e do territorio co número de espazos verdes que as persoas temos ao noso redor nos lugares que habitamos. A cantidade de zonas verdes que temos ao noso alcance ten un impacto e unha dimensión individual. Se falamos de espazos verdes, claro, útiles e cotiáns e de proximidade,
porque son lugar de paseo, relax ou ocio que poden empregarse cada día, que están perto da casa ou da escola e os que se pode ir camiñando sen cansarnos máis da conta. Ademais, os espazos verdes teñen un impacto fundamental no medio ambiente. Regulan a temperatura e a humidade, producen oxíxeno e filtran a radiación e, ademais, absorben os contaminantes e amortiguan os ruídos. Así o sosteñen urbanistas os que o propio Partido Socialista lle encargou proxectos como pode ser Salvador Rueda que relacionan a presenza de verde nas cidades con maiores niveis de habitabilidade urbana, maior cohesión social e relacións sociais. A alcaldesa ten repetido en reiteradas ocasións o compromiso deste Goberno contra o cambio climático e na aplicación dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostíbel implementados pola ONU e que conforman a Axenda Urbana do Estado español. Así pois, no Obxectivo 11 de Desenvolvemento Sostible, que pretende acadar en 2030 cidades máis sustentáveis, recolle as seguintes metas. De aquí a 2030, reducir o impacto ambiental negativo per cápita das cidades, incluso prestando especial atención á calidade do aire, á xestión dos residuos municipais e de outro tipo. E de aquí a 2030, proporcionar acceso universal a zonas verdes e espazos públicos seguros, inclusivos e accesíveis, en particular para as mulleres e os nenos, as persoas de idade e as persoas con diversidade funcional. Se de aquí a 2030 o que lle imos ofrecer á cidade da Coruña, e en concreto o seu barrio máis poboado e denso, son edificacións e, polo tanto, máis persoas, polo tanto, máis coches, e a renuncia a dar o máximo espazo verde posible no barrio, en que momento estaremos cumprindo cos obxectivos de desenvolvemento sostíbel? Ten calculado o Goberno local os efectos secundarios da edificación que se nos presenta na modificación puntual do Pexón para o Parque da Agra e non abonda con que o Goberno local comprenda a veciñanza e as súas reivindicacións. É preciso que as atenda. Nos recoñecemos que o que se nos presenta na modificación puntual do Pexón para o Parque da Agra que se trae hoxe aquí é mellor que o que a Marea Atlántica aprobou en Xunta de Goberno local, porque rebaixa a edificabilidade no ámbito e porque elimina un mamotreto de 5 alturas que estaba situado na parte do parque que se cadra é máis apta para cadar un bo espazo para use e goce da cidadanía. Agora ben, temos claro que este cambio ven pola insistencia da veciñanza da Agra que reivindica un parque como zona verde imprescindível para o barrio. Pero tamén pensamos que non están estudadas a fondo as dúas alternativas á edificación que son posíveis legalmente, señora alcaldesa, son posíveis legalmente. Unha é a transferencia de edificabilidade a outras zonas da cidade que habería que procurar onde. Está claro, pero esa posibilidade haina, senón o concelleiro non a tería posto en riba da mesa o outro día no debate da maestranza que tivo lugar no Salón de Actos da ONCE e do que deron conta os medios de comunicación. E a outra é a compra de edificabilidade, o cal se traduciría así en lle pagar aos propietarios polos seus dereitos de edificabilidade. Nesta solución detereime máis na seguinte intervención. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, non me vou estender nas características do barrio do Agra que... Desculpe, señor Varela, que se estropeou aquí a pantalla, se me poden, polo tempo, que non sei se está contando ou non. Continúo, espero. Continúe. Sí. Digo que non me vou estender porque eu creo que a señora Beira pois fixo unha boa introdución do que... Deixo, continúo. Non, teño micro, sí. Continúe que cronómetro aquí no teléfono. Vale. A señora Beira, como decía, eu creo que fixo unha boa introducción. É evidente que o barrio da Agra precisa de zonas verdes. Efectivamente, a Praza das Conchiñas é o único espacio que queda libre, desmellorado, por outro lado, polo aparcamento que realizou o Partido Popular no seu mandato e que talou aqueles plátanos tan... É certo tamén que nos deixamos un proxecto elaborado para a mellora da praza e que esperamos... Sí, a ver, por favor, un momento, que temos algún problema técnico.
Intente agora, señor Varela. A ver se agora vai. Decía que nos deixamos un proxecto preparado para a mellora da Praza das Conchiñas no pasado mandato que esperamos que o actual goberno municipal pois leve a termo. É certo tamén Sí, está. A ver, parece que vai. A ver, agora, decía que é certo tamén que o Parque do Observatorio é o único espacio de oportunidade do barrio e que nós, no pasado mandato, nos atopamos cunha ordenación cunha edificabilidade moi elevada. Si quero tamén facer mención, porque eu creo que é importante non esquecerse de onde veñen as cousas, e é que esa ordenación era herdada do Plan do 98 e que foi recoñecida na aprobación inicial do 2009 do PEXOM, a que votaron a favor o Partido Socialista e o propio Bloque Nacionalista Galego, e aprobada definitivamente co PEXOM do 2013, que votou a favor o Partido Popular. Eu creo que é importante tamén sabelo, non? Outra herdanza urbanística máis de todas as que nos encontramos no pasado mandato. Bueno, nos no pasado mandato, ademais desa herdanza urbanística vazquista, que sei que tanto lle gusta ao señor Laje que recorde, nos pasados 4 anos tivemos que facer frente a 20 sentencias judiciais para adaptar o plan xeral á xustiza. E unha delas, efectivamente, declaraba como suelo urbano consolidado a parcela das adoratrices. Bueno, nos aproveitamos esa obriga legal para mellorar no posible a ordenación, unha ordenación coa que non estábamos en absoluto de acordo. Reducimos un 25% a edificabilidade, un 25%, que é moito máis do que está propoñendo agora o Partido Socialista, porque pasamos de un 24, e falemos de números absolutos, de un 24 metros por metro cuadrado a un metro por metro cuadrado, que é o mesmo que agora mesmo propón o Partido Socialista. E, ademais, introducimos unha serie de melloras que a nós nos parecen absolutamente irrenunciables. Por un lado, o respeto aos veciños do Camiño do Pinar, que, por certo, están aquí presentes no Pleno e que quero saludar. E o fixemos porque non queríamos que sucedera no Parque Observatorio o que sucedeu no Parque Ofimático. No Camiño do Pinar hai 6 vivendas habitadas que queren seguir estando. Entendíamos que, ademais, era un privilexio, un patrimonio para o barrio poder ter un núcleo como ese. E, por eso, recoñecimos coa ordenanza de vivenda unifamiliar acaroada esa zona e vemos que se mantén. Para nós, insisto, eso é un asunto absolutamente irrenunciable. Si queremos facer un rogo e é que o goberno municipal actual faga operacións como a que fixemos en Almirante Mourelle, reurbanizando esa zona, aínda que está dentro do polígono, a lei urbanística permite facer obras de conservación e mantemento e o debería de facer tamén no Camiño do Pinar, e que tamén facilite que as vivendas se podan manter e conservar, porque, insisto, os veciños teñen o interese de continuar vivindo nesas vivendas e non estamos completamente de acordo. E, ademais, introduciu a protección da viaxe de Visma, un elemento patrimonial que nos parecía esencial. Pero que elaboramos, como decía, en cumprimento de sentencia, foi un borrador inicial para someter a trámite de avaliación da Xunta. E ese borrador tivo a súa continuidade, tivo alegacións que nos non coñecíamos, lóxicamente, antes de arrancar ese procedimento, e nos encontramos con un documento de aprobación inicial que recolle o que intenta dar, entendo, resposta a esas alegacións e que coñecimos a semana pasada. E nós, teño que facer mención aquí a que non se nos convocou para discutilo, para negocialo antes da semana pasada, nin despois tampouco, porque a única participación que tivemos foi na propia Comisión de Urbanismo. E eu aquí quero facerlle un toque de atención ao Partido Socialista, porque, por sorte, para o noso entender, non están gobernando en maioría absoluta. Nos sabemos perfectamente o que é capaz de facer o Partido Socialista ou o Partido Popular cando gobernan en maioría absoluta, para mostra, efectivamente, a ordenación coa que partimos no Parque do Agra, que foi unha ordenación proposta no período absolutista do señor Francisco Vázquez. Bueno, nos elaboramos un documento, como decía, para arrancar este procedimento, reducindo un 25% a edificabilidade, pero un documento que sabíamos que iba a ter fase de aprobación inicial, fase de aprobación provisional, fase de aprobación definitiva, que é, por sorte, o proceso garantista que exixe a lei urbanística. E nese proceso, para garantir o interese xeral das modificacións, se recollen alegacións e o Goberno, o Concello, ten que dar a mellor resposta posible a esas alegacións. Entendemos que non está a ser así.
Despois detallarei máis por que cuestións concretas o entendemos, pero eu creo que o que lle toca ao Goberno Municipal actual, como nos fixemos no Porto, na Solana, no Fimático, é escoitar as distintas alegacións, escoitar a veciñanza e dar a mellor proposta posible para resolver esas demandas. Grazas. Moitas grazas, señor Varela. Lle pido disculpas polos... Bueno, pois acaba de estropear outra vez. Se antes o digo... polos problemas técnicos. Polo Partido Popular ten a palabra o señor Deus. Moitas grazas, señora alcaldesa. Se trae a este pleno la aprobación inicial de la modificación puntual del Plan General en el ámbito del polígono 922 Parque del Agra para dar cumplimiento a la ejecución de una sentencia judicial. Esta es la razón principal que obliga al Concello a tramitar este expediente, puesto que habitualmente el cumplimiento de dichas sentencias dan lugar a la tramitación de estas modificaciones puntuales. La sentencia que nos ocupa fue dictada ya con fecha de 15 de octubre de 2015 por el Tribunal Superior de Justicia de Galicia, tratándose de una sentencia firme. Pero el documento que hoy llega a este pleno no solo contempla esta modificación, sino que además se proponen otros cambios sustanciales en la delimitación del polígono consistentes en la exclusión del ámbito de un núcleo de viviendas en la Rúa do Pinar, una nueva reordenación de los volúmenes edificatorios e incluso se añade, según se describe en el documento, un reajuste de la edificabilidad de todo el ámbito. Es fácil concluir que el propio contenido de la modificación propuesta excede de lo contemplado en la sentencia judicial firme. La sentencia obliga a ajustar la delimitación del polígono M22, excluyendo del mismo una parcela de 3.163 metros cuadrados de suelo que pasan a tener una consideración de suelo urbano consolidado. A mayores, la modificación puntual excluye del ámbito un núcleo de viviendas de tipología tradicional en la Rúa do Pinar, que ocupan una superficie de 4.823 metros cuadrados, que pasan también a tener la consideración de suelo urbano consolidado. De esta forma, se extraen del ámbito original 7.986 metros cuadrados. El polígono se queda, por tanto, con una extensión de 23.729 metros cuadrados frente a los 31.715 metros cuadrados que tenía en un principio. Desde el Grupo del Partido Popular tenemos que decir que esta modificación puntual, que excede el cumplimiento de la sentencia judicial, no fue conocida por nosotros hasta el día de la celebración de la Comisión Informativa de Urbanismo, que tuvo lugar el 2 de marzo, es decir, esta misma semana. Por tanto, es un documento elaborado en exclusiva por el Gobierno municipal y, a la vista de las declaraciones realizadas, tampoco convence a los vecinos del Agra del Orzán ni a sus propios socios de Gobierno. A nosotros también es un documento que nos genera algunas dudas, en lo referente a algunos parámetros que nos llaman la atención y que paso a señalar brevemente. En la parcela de suelo urbano consolidado a la que se refiere la sentencia, con frente a la avenida Gregorio Hernández, se definen las alineaciones exteriores y no se establecen gráficamente las alturas para la nueva edificación, dejando que sean las que resulten de la aplicación del Plan General. Creemos que sería conveniente fijar esas alturas, igual que se hace en el resto del polígono, para no generar la aparición de nuevas medianeras y una total integración de la nueva edificación con la preexistente. Nos llama también la atención la comparación de algunos parámetros del polígono del Plan General del 2013 y ahora con esta modificación propuesta. Por cierto, edificabilidad corregida en ese plan de 2013 que era muy superior en la que dejó elaborado el bipartito en el año 2009. Lo primero que hay que decir, y así figura en esta documentación remitida, es que los espacios libres, es decir, las zonas verdes, se reducen y pasan a tener 16.009 metros cuadrados. En el plan del 2013 eran de... Las zonas verdes se reducen y pasan de 16.009 metros cuadrados que tenía en el Plan General de 2013 a 13.565 metros cuadrados con esta modificación puntual, es decir, 2.443 metros cuadrados menos. Es decir, se ha reducido el ámbito, es cierto, pero también es cierto que se han reducido los espacios libres, un 15% menos. No menos importante es la disminución de plazas de aparcamientos públicos previstos. Si en el plan de 2013 se contemplaban 197 plazas, con esta modificación se pasan a 49 plazas, 148 menos, es un 75% menos. No nos parece un dato menor, sobre todo en un barrio tan densamente poblado con los problemas de aparcamiento que son tan importantes. También queremos poner de manifiesto que la nueva ordenación reduce el entorno de la zona verde cerca de lo que es el acueducto de Visma y acerca las nuevas edificaciones al mismo, lo que esperemos no vaya a suponer un problema añadido con patrimonio. La nueva ordenación de parcelas edificables no soluciona en su totalidad el remate de las manzanas existentes, sobre todo en lo referente a las fachadas traseras de muchas edificaciones con zonas de servicio a la vista, como pueden ser los tendederos, y con acabados poco estéticos que no aportarían una buena perspectiva a la futura zona verde.
Creemos que todos ellos no son problemas menores y que siguen preocupando mucho a los vecinos del barrio, a los que esperemos que el Gobierno municipal tenga más en cuenta que a este grupo del Partido Popular. El cumplimiento de las sentencias no vamos a ser nosotros los que pongamos en discusión su cumplimiento, y más si estas son firmes. Pero el resto de decisiones que se han tomado para elaborar este documento deben de tener un amplio consenso, empezando por los vecinos y continuando por todos los grupos políticos, sobre todo si se gobierna en minoría. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Polo Goberno, señor Díaz Villoslada. Sí, grazas. Seguindo tamén a orden das intervencións, evidentemente, señor Deus, señor Varela, conseguir un documento que contenta a todos en este ámbito é absolutamente imposible. E o saben perfectamente. Outra cousa é que, bueno, efectos retóricos, pois que deben neste debate decilo, porque senón supoño que isto teria que estar solucionado desde moito antes. Entón, está moi ben predicar, pero é que hai que dar trigo, e iso é o que estamos tratando de dar, non? Efectivamente, bueno, antes, segundo as ordes de intervención, comentaba a señora Martínez que, evidentemente, nos, ao preservar o edificio do observatorio como equipamento público, garantimos que a EMET poda seguir funcionando. Outra cuestión é que consigamos institucionalmente pois reubicar os servicios de AEMET e en ese momento o equipamento evidentemente queda calificado para equipamento público nese ámbito, aparte dos outros equipamentos que están previstos no propio documento. E efectivamente non podemos máis que compartir a diagnose que fai a señora Beira da situación de densificación absoluta de todo este barrio da cidade, pero estamos hoxe en día nesta situación e temos que resolver ese ámbito. Evidentemente, todos temos o maior interese, desde as alcaldesas hasta cada un de nós, de mellorar a calidade urbana de todo ese entorno tan complicado. Falábamos de proxectos de mellora nas Conchiñas, de que trataremos de levar adiante máis procesos de humanización de rúas, está todo o proceso de demolición do viaducto, de reurbanización da Ronda de Nelle, está as obras de espacio amizar da Xunta, que a ver que valor aportan e como van quedar. Quero dicir que sí que todos trataremos de facer, por decir unha forma máis gráfica, a mellor acupuntura posible en toda a zona da Agra para tratar de mellorar a súa calidade urbana. O que sí que non estamos dispostos en ningún momento a asumir como proceso de edificación cero as tasacións que estaban no expediente previstas de que para esa edificación cero, polo menos en primeira instancia, tiveremos que asumir pagos por importe de 15 millóns de euros, porque eso, en segunda instancia, en xurado de expropiación ou en vía contenciosa, a ver a donde nos leva, e non estamos dispostos a ir por esa vía. Si pola vía de facer un documento, como decía a señora Martínez, o máis equilibrado posible, tratando, como decía, de, primeiro, cumplir unhas sentencias, en segundo lugar, protexer o patrimonio cultural e arqueolóxico, en terceiro lugar, garantir a exclusión do ámbito do Pinar, reducir, e volvo a insistir, a edificabilidade todo o posible para mellorar a calidade urbana dese parque e, insisto, en asegurar un 40% de vivenda de protección oficial, que creo que non é menor, e debatiremos despois, creo que en algún momento, sobre necesidades de vivenda na cidade. Señor Varela, aínda non logro coñecer ben cales son as xustificacións do seu grupo municipal, porque a pregunta que eu lle faría non coñecían o expediente, non foron convocados, non temos maioría suficiente para levar adiante este proxecto, porque vostedes e vostede, cando ten interés en coñecer un expediente ou en preocuparse por algunhas licencias ou pola Solana, etc., sí que teñen solicitado coñecer os expedientes e se lle deu a audiencia perfectamente nestes expedientes. Agora, pois parece que se o encontran de repente cando, evidentemente, foron o goberno con responsabilidades para levar adiante o que vostede chama un arranque para poñer en marcha precisamente este expediente de modificación puntual do Plan Xeral. Realmente, eu creo que están tratando de facer xustificacións incomprensibles,
para vostedes mesmos, porque eu podo entender perfectamente as posturas do Grupo Municipal de Ciudadanos, podo entender perfectamente a postura sempre coherente do Bloque Nacionalista Galego, pero evidentemente non podo entender a postura da Marea Atlántica en este expediente, porque vostede insiste unha serie de puntos ineludibles para o seu grupo municipal que están absolutamente garantidos neste expediente que traemos hoxe a pleno, porque voulle insistir no seu documento que chama de arranque incorporaban 23.815 metros cuadrados de edificabilidade e nos reducimos a 19.400. Vostedes nese documento de arranque, con concepto urbanístico que non entendemos ben, levan equipamentos por 2.885 metros cuadrados e nos incrementamos a 3.180. É dicir, un total dotacional vostedes naquel documento de arranque de 15.593 metros cuadrados e nos neste documento de 19.717 metros cuadrados. Pero foi todo isto, como relatou vostede, despois de estudiar 6 alternativas. Quero dicir, non sei se teñen moi claro se se trata realmente de levar adiante o desenvolvemento deste ámbito ou se simplemente se trata de poñerlle a guinda a un pastel que vostedes simplemente empezaron a cocinar e que nestes momentos, por razóns de maioría e de resultado electoral, non poden, evidentemente, levar adiante. A verdade é que é difícil entenderlle os seus racionamentos. Remato, señora alcaldesa, señor Deus, polo tema que comentaban, que se comentou en algunha ocasión, porque sí que temos falado deste tema, incluso na propia Comisión Informativa, e lembremos cal é o obxectivo da propia Comisión Informativa, o propio informe técnico-xurídico que está no expediente, sí que fala de, dada a complexidade da topografía do terreo, que se considera necesario establecer unha determinación na ficha que obrigue a tratar como fachadas os novos paramentos de edificación, que de outro xeito quedarían como medianeiras vistas cos correspondentes aperturas de ocos de fiestas. Quero dicir que esta é unha cuestión que a vostedes lles preocupaba e que ten un tratamento precisamente neste expediente. Mais nada por agora por a miña parte. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Última quenda de 3 minutos, señora Martínez. Grazas. Simplemente insistir en que contentar a todos é imposible. Insistimos en que nos parece unha proposta equilibrada. O que se fixo antes ou non xa foi, o que se trae agora a pleno é isto. Insisto en que nos parece equilibrado, por eso nos imos a votar a favor desta proposta. Moitas grazas, señora Martínez. Señora Beira. Sí, dicía na miña intervención que afondaría na segunda opción absolutamente real e posible de non edificar neste ámbito. Esta solución é a de comprar edificabilidade, que se traduciría en pagarlle aos propietarios polos seus dereitos de edificabilidade. Nesta solución, temos que dicilo, chámanos poderosamente a nosa atención que as cifras que manifesta o anterior goberno municipal, o anterior responsable da Concellaría de Rexeneración Urbana, sexa de 12 millóns e a do actual goberno municipal sexa de a partir de 15 millóns de euros, tendo en conta que supostamente as cifras foron estimadas polo mesmo departamento. Pero miren, eu tamén lanzo unha pregunta. Pero non hai cartos no Concello da Coruña? Ou non foron 15 millóns de euros a pagar débeda dos bancos no pasado mandato? Ou acaso non se endebedou o Concello da Coruña por valor de 12 millóns de euros para facer a obra da Mariña? Por certo, unha obra en terreos que non son municipais e que supuxo tamén a desaparición dunha zona verde e arborada de edificios cun alto valor patrimonial e histórico para se converter nun páramo gris e tamén sen sombra. O Concello da Coruña ten, pois, capacidade económica para fornecer o barrio da Agra de toda a zona verde que poida e estea na súa man. E non é o mesmo pagarmos cartos porque a Agra teña unha zona verde axeitada que pagar polas corruptelas urbanísticas da nosa cidade. Non se pode poñer na mesma listaxe de pagamentos. Non se pode poñer na mesma listaxe de pagamentos polos desastres de Someso ou polo Conde de Fenosa, do que, por certo,
Aínda non temos coñecemento de que se estea a investigar, tal e como obriga o protocolo de boas prácticas urbanísticas que se elaborou o abeiro do proceso de mediación. Non é o mesmo pagar por unha desfeita urbanística que pagar por dotar un barrio dun servizo público esencial e pagar polo seu benestar integral, como é ter para sí total e absolutamente a única zona verde que pode ter actualmente. Porque eu supoño que o Goberno municipal non contempla facer novas zonas verdes no Parque da Agra tirando edificios, porque non hai outra opción, non hai máis opcións. Aquí non é a acupuntura urbana o que precisa a Agra do Orzán. Se seguimos con termos médicos, necesita cirurxía case, non? E necesita extirpar, polo tanto, os novos desenvolvementos urbanísticos que afondan no mesmo problema que ten actualmente a Agra do Orzán. Porque, aínda de recuperarmos a totalidade do ámbito para o barrio, estaríamos lonxe de acadarmos para a Agra os mínimos recomendados pola Organización Mundial da Saúde. O mínimo que pode facer a actual corporación é afondar nesta posibilidade de mercar a edificabilidade no Parque da Agra e facer o parque máis grande que poida nese ámbito. E é o mínimo porque foron as propias administracións públicas, o propio Concello da Coruña, que miraron para outro lado, que non exerceron o seu deber de deseñar un desenvolvemento sostible para este barrio, cando non propiciaron, precisamente, un desenvolvemento urbanístico desaforado. Debémoslo á veciñanza da Agra, debémoslo a ese lugar, a esa atalaya privilexiada onde cobra o sentido o apelido de Orzán deste barrio obreiro que tamén paga os seus impostos e que tamén achega ás arcas municipais unha importante cantidade en concepto de impostos. Unha atalaya privilexiada que debe ser na súa totalidade para uso e goce da veciñanza e non para construir vivendas con vistas e prezos seguramente ao alcance de moi poucos petos. Entendemos, pois, que a proposta que nos achega o Goberno municipal non satisfai as necesidades do barrio da Agra do Orzán, nin é a zona verde que o barrio precisa, tal e como acordamos o Partido Socialista e o BNG no documento que asinamos o 19 de xuño do ano pasado. Ese é o motivo polo que imos votar en contra. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Sí. Señor Villoslada, vostede ben debería saber que efectivamente un documento, un borrador para a avaliación ambiental contén alternativas. E efectivamente o noso as contiña. E debe ser óbice de un proceso longo de mellora e adecuación ás demandas que se lle achegan. E eu insisto, a edificabilidade en termos absolutos non baixa, porque pasa, efectivamente, non se baixamos un 25%, pero vostedes teñen o mesmo metro cuadrado por metro cuadrado, metro cuadrado edificado por metro cuadrado de superficie que tiñamos nos na nosa modificación. E agora eu vou decir as tres cuestións que pensamos que o documento non contén e que debería de conter. Por un lado, a Dirección Xeral de Patrimonio, que tamén fixo achegas, que tamén fixo alegacións, sinalou a conveniencia de catalogar o edificio do observatorio. Esa é unha determinación coa que estamos de acordo e que creemos que o documento debería de conter e ten oportunidade de facelo. Por outro lado, vostede falou de vivenda de protección oficial. Bueno, temos un histórico na cuestión da vivenda de protección oficial bastante penoso na cidade. A nos parece positivo que se marque. Agora, creemos que é imprescindible que se diga onde está ubicada, que se sinalen exactamente as parcelas que van destinadas á vivenda de protección oficial, porque senón o que nos podemos encontrar, como sucedeu no pasado na cidade, é que cando se pide licencia para un solar, como non está clasificado como de vivenda de protección oficial, se lle chega a dar licencia, aínda que non cumpre esos parámetros. Polo tanto, a nos parece imprescindible que si ten que haber vivenda de protección oficial, que este marcado cal vai a ser a ubicación. E por último, e o máis importante, nos entendemos, as alegacións da veciñanza son lóxicas, deben de atendelas, deben de buscar un equilibrio, lles toca teñen esa responsabilidade, como nos a tivemos no pasado mandato.
moitas das veces enfrontando problemáticas creadas polo propio Partido Socialista. Bueno, esta é unha máis, porque a ordenación inicial non a fixemos nós. Estamos nun proceso de modificación desa ordenación. Ninguén dixo que fose sinxelo exercer o goberno, pero é o que lles toca e teñen que facelo. Non serve escurrir o bulto, non serve botarnos a culpa a nós. Eso non serve, porque agora mesmo o goberno son vostedes, en minoría, por outro lado. E o tempo de vivir de rendas xa rematou. Efectivamente, citaba o viaducto. Bueno, pois poderán inaugurar o viaducto, poderán inaugurar a Nosa Señora do Rosario, que mañá vai á mesa de contratación. Obras arrancadas por nós, con moita dificultade. Bueno, eso vai a ir rematando. E agora mesmo a responsabilidade de gobernar e de resolver os problemas que xeneraron os seus maiores é vosa, é súa. E por todo o exposto, nos vamos a votar en contra tamén. A espera de que corrixan estas cuestións que estamos poñendo enriba da mesa e que apuntaron os veciños e a Dirección Xeral de Patrimonio nas súas alegacións. Nos esperamos que aborden este proceso dunha maneira máis inclusiva e dialogada. Se queren contar con o noso voto favorable na próxima ocasión. É tempo de que demostren como pregoan que son o goberno do diálogo, porque dende logo non o parece. Moitas grazas, señor Varela. Por favor, o resto de concelleiros e concelleiras garden silencio cando falen, cando estea no uso da palabra outro concelleiro ou concelleira. Señor Deus. Muchas gracias, señora alcaldesa. Vamos a ver, nosotros desde nuestro grupo, evidentemente, lo que queremos dejar muy claro es que esta tramitación de este expediente tiene que realizarse con el máximo consenso, empezando en primer lugar por los vecinos. Pero a la vista de las intervenciones que hemos escuchado de los grupos que son sus socios de gobierno, yo tengo que decir que no había visto o no había escuchado en este pleno, desde que estoy aquí, una intervención tan retórica y tan demagógica como la que ha realizado la señora Beira. Evidentemente somos conscientes que hay que conciliar muchos intereses, tanto de los vecinos como de los propietarios de los solares que se encuentran incluidos en este ámbito, y que muchas veces esa conciliación puede ser difícil, pero yo creo que con diálogo y reuniéndose y explicándole a las partes la situación en la que nos encontramos, yo creo que esa tiene que ser la solución. Máxime, señora Beira, y se lo dije antes, repase usted el documento que el bipartito dejó preparado antes de la aprobación inicial de 2013 y repase usted la edificabilidad que se le asignaba a este ámbito del Agra. Entonces ahí tendrá datos de lo que ustedes pretendían hacer en este ámbito, por mucho que hoy diga que quiere conseguir gratuitamente todos esos terrenos. Señora Beira, por favor, no interrumpa. Lo que quiero hacer hincapié, Señora Beira, por favor, no interrumpa. Y lo que quiero dejar claro, y yo creo que tiene solución en estos momentos, estamos todavía en un trámite de aprobación inicial, es que evidentemente se reduce el ámbito de la modificación puntual, pero se reduce también el espacio libre que se está aportando. Se reducen esos 2.443 metros cuadrados con respecto al plan del 2013, ese 15% de reducción. Nos preocupa, como decíamos, la reducción de plazas de aparcamiento. Es importante. El Partido Popular efectivamente realizó un aparcamiento en la Plaza de las Conchiñas, una demanda también histórica de los vecinos del Agra, que no tenían donde poder aparcar, y para uso también y revitalización de su mercado. Las plazas se reducen en un ámbito, y no sabemos, en este ámbito, en esta modificación, de 197 plazas que estaban contempladas a 49, un 75% menos de plazas públicas. Yo creo que es importante darle una vuelta a todos estos temas. Y, evidentemente, el Partido Popular también está preocupado por el medio ambiente en la ciudad. En su mandato realizó el Parque Adolfo Suárez, una zona verde amplia que pueden disfrutar todos los coruñeses. Por lo tanto, nosotros en este momento vamos a anunciar nuestra abstención en este trámite de aprobación inicial de esta modificación puntual. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Deus. Señor Villoslada. Sí, non quero pensar que porque estemos en épocas preelectorais autonómicas estea incidindo ese escenario en este debate, aínda que podo ter a sensación de que sí, en outros temas. É unha mágoa porque, en definitiva, ou ben por posicionamentos demagóxicos, ou ben por relatos creados por algúns nada máis, pero que non son os do común da veciñanza,
ou ben por outros intereses, en definitiva, aquí o que traíamos, falo en pasado, visto a conformación de voto, era como vostede decía, señor Deus, unha proposta de aprobación inicial que nos permitiría, ainda non se votou, e entendo que ainda nos pode permitir recibir alegacións, recibir informes, sentarnos e seguir traballando para conquerir a mellor aprobación definitiva do Parque da Agra, deste polígono. A parte de que, entre outras cousas, é unha obriga a execución de sentencias. Ese é outro tema que deixo para a responsabilidade de cada un. Pero, insisto, é unha aprobación inicial e poderíamos falar á vista das alegacións e dos informes, das suxestións que cheguen. O que pasa é que si se parte por parte de todos os grupos municipais presentes nesta Cámara, menos por parte do Goberno municipal, que exerce a súa responsabilidade traendo un documento para desatascar esta situación, dificilmente vai a zona do Agra a poder ver desenvolvido este ámbito. En definitiva, si non prospera esta aprobación, insisto, inicial, que daría pé a poder levar adiante o mellor documento posible en trámite de aprobación definitiva, condenamos a Agra a que este polígono e a que este ámbito siga absolutamente atascado. Señora Beira, no acordo de investidura, o que di literalmente o texto é que estudemos as posibles solucións urbanísticas para dotar o barrio de Agra dunha zona verde proporcional á súa densidade de poboación e ás súas necesidades no espacio denominado Parque da Agra. E iso que estamos a falar. E iso do que estamos a falar. E iso do que estamos a falar. En definitiva, creo que con demagoxias, con relatos, non se construe a cidade. Eu creo, señor Varela, e o digo sinceramente, polo menos pola miña parte, que non son fiables, pero que non son fiables ni para vostedes mesmos, o cual é máis grave todavía. Vostedes van ao albur dos relatos e non consiguen baixar a terra, porque a cidade onde está é na terra, non está nos ceos, onde a cidade está na terra, está a cidade que vive, a cidade que progresa. E isto siguen sin entendelo. E é unha mágoa porque nos apostamos dunha forma clara pola cidade que vive, non acougada polos presuícios de relatos diseñados só por algúns. E, como decía anteriormente, eses relatos non perteñecen ao común de todos os veciños da Agra que necesitan no conxunto, non determinados grupos, no conxunto, que un dos poucos ámbitos desta Agra que necesita mellorar a súa calidade urbana, as súas dotacións públicas e incluso as súas dotacións de vivenda de promoción oficial, non vai a prosperar. É unha mágoa en ese sentido, pero nós tivemos claro desde o primeiro momento que exercemos as nosas responsabilidades. O noso compromiso de goberno é tratar de resolver un dos puntos críticos ou dos puntos negros que temos pendentes no urbanismo na cidade e en ese sentido remato, señora presidenta, insisto, unha lástima para os veciños de todo ese ámbito que non nos poñamos de acordo en levar adiante unha aprobación inicial que nos permitiría desbloquear esta situación, porque a partir de aquí, evidentemente, a situación vai seguir bloqueada non sei por cantos anos. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos xa á votación do punto 3. Lembrolles que precisa a maioría absoluta do Pleno para que se aprobe. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Moitas grazas. Abstencións? Moi ben, queda rexeitado o punto 3. Asunto número 4, señor secretario. Asunto número 4, aprobación definitiva do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais. Ten a palabra a concelleira de Medio Ambiente, señora Fontán, e despois terán un turno único de 3 minutos cada un. Adiante. Gracias, alcaldesa. Bos días a todas e a todos. Hoxe traemos ao Pleno a aprobación... Un momento, señora Fontán. Sí. Imos esperar que abandonen, se pode ser en silencio. Moitas grazas a todos e a todas. Continúe. Gracias, señora alcaldesa. Decía que hoxe traemos ao Pleno a aprobación definitiva do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais do Concello da Coruña. Xa lembrarán vostedes
que este plan pasou por este mesmo pleno o 7 de novembro para a súa aprobación inicial, tras a cal foi publicado no BOP e estivo 30 días hábiles exposto para as posibles alegacións e suxestións que quixeran facer achegar ás persoas interesadas. Decir que nese prazo só recibimos alegacións do Colexio Oficial de Enxeñeiros Técnicos Forestais de Galicia, fundamentadas en 3 puntos especialmente. Unha no propio contido do plan, en segundo lugar, sobre a competencia dos técnicos que o redactaron e, en terceiro lugar, pola coordinación co resto da normativa. Unha vez rematado o plazo, os técnicos respectivos fixeron unha avaliación e un análise das alegacións, desestimárona e, polo tanto, a Dirección Xeral de Defensa do Monte remitiu o 13 de febreiro, no mes pasado, un informe favorable á mesma que ven hoxe aquí ao Pleno e que sometemos de seguido a votación. Me gustaría, de todos os xeitos, facer unha pequena aclaración que xurde da Comisión de Medio Ambiente do pasado luns, na cal a voceira do Grupo da Marea preocupábase pola situación en que quedaba a contorna da torre na entrada en vigor deste plan. Ben, a contorna da torre, como todos vostedes saben, é un enil e polo mesmo está suxeto a un plan de conservación que se está xa empezando a redactar, respetuoso, como non pode ser de outro xeito, coa biodiversidade da zona, e que, ademais, o plan de conservación vai ter en conta as segas en períodos de menor nidificación e, polo mesmo, tamén a biodiversidade da zona. E non me gustaría tampouco esquecer que, aínda que o plan de conservación e con este plan de contra incendios forestais, existe, ademais, unha lei de patrimonio natural, a de incendios, este propio plan e o Pladiga, que contemplan medidas de prevención de incendios en espacios protegidos. Polo mesmo, o enil da torre non reviste ningún tipo de problema en este sentido, senón que queda perfectamente cuberto na súa defensa e na súa protección. Nada máis, señora alcaldesa. Moitas grazas. Señora Martínez, 3 minutos. Tenemos el deber de cumplir la Ley de Prevención y Defensa contra los Incendios Forestales. Esta adhesión del Ayuntamiento al convenio de colaboración con la Xunta de Galicia, la Federación Galega de Municipios y Provincias, si se haga, garantiza una colaboración necesaria. Las dificultades que se presentan en muchas ocasiones, como la de localizar a los propietarios de las fincas para que creen las franjas de seguridad que eviten la propagación del fuego, requiere de contactar con los titulares de los terrenos para que las mantengan limpias de maleza. El desconocer a los dueños de los terrenos afectados, la situación hereditaria de estos propietarios, conlleva un trámite de requerimientos que hace comprensible la colaboración de varias concejalías, no solo de Medio Ambiente. Son casi 1.200 parcelas, en su mayoría de titularidad privada, cuyos propietarios habrán de cumplir antes del 31 de mayo la normativa. La posibilidad de que se haga las limpie cobrando un precio por metro cuadrado es otra facilidad, especialmente en las zonas de alto riesgo. Tal y como lo apoyamos en la aprobación inicial de este Plan Municipal de Prevención y Defensa contra los Incendios Forestales en nuestro concello, nuestro voto será favorable. La desestimación de las alegaciones está plenamente justificada. Ahora se trata de darle cumplimiento cuanto antes, contactando con los propietarios para poder llevar a cabo las acciones del plan. Las franjas secundarias que garantizan la separación de los núcleos de población, edificaciones e instalaciones industriales deben mantenerse limpias. El fuego no espera. Todas las medidas de prevención en materia de incendios son bienvenidas y Ciudadanos las apoyará. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. O BNG vai votar a favor da aprobación definitiva do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais, como xa fixemos o pasado mes de novembro, dando o noso apoio á aprobación inicial. Compartimos a proposta feita pola Marea Atlántica, incorporado do ditame da Comisión, para que na execución do plan se teña en conta a singularidade do espazo natural protegido da Torre de Hércules e comprendemos as razóns polas cales se desestiman as alegacións presentadas polo Colexio de Enxeñeiros Técnicos Forestais de Galiza. Dito isto,
Dito isto, queremos reiterar as consideracións que fixemos no debate da aprobación inicial. Non negamos a necesidade de que os concellos colaboren no exercicio das súas competencias nos labores de prevención e defensa contra os incendios forestais, pero as competencias están residenciadas sobre todo na Xunta de Galiza. E o primeiro que ten que facer a Xunta de Galiza é asumir e exercer plenamente as súas competencias. E o Goberno galego debe de diseñar e impulsar políticas que ataquen as verdadeiras causas da proliferación de lumes, como son o despoboamento e abandono do campo e a imposición dun modelo de monocultivo forestal totalmente erróneo porque ataca a biodiversidade e atenta contra o carácter multifuncional que debe de ter o monte. Porque o monte non debe de ser só unha fonte de recursos maderables, é importante favorecer a súa coexistencia con outros aproveitamentos productivos que ademais favorecen ter o monte limpo e menos propenso ao lume. Mais a parte do aproveitamento económico, o monte debe de ser un espazo tamén de disfrute e lecer e ten un valor paisaxístico e ambiental de primeira orde que hai que protexer. Algo que, dende o noso punto de vista, é incompatible cun modelo servizo de expansión das plantacións de eucalipto para servir os intereses de Ence e doutras pasteiras. En ese sentido, xa para concluir, quero lembrar que no pleno do mes de xullo de 2017 o Concello da Coruña aprobou, co voto favorável, entre outros grupos, do Grupo Municipal Socialista, unha moción sobre prevención das vagas de incendios forestais, o cuidado das forestas autóctonas e por unha política de erradicación paulatina do eucalipto. Nesa moción, a cidade da Coruña adheríase a declaración Menos eucalipto, máis diversidade, que en concreto decía co fin de frear o esgotamento e desertización do solo e a ameaza exótica que a especie de eucalipto supón para os nosos ecosistemas, o Concello da Coruña declárase a prol da biodiversidade, do mantemento, conservación e recuperación sostíbel da flora e fauna da nosa terra. En aquela moción instábase a que o Concello, dentro das súas competencias, promovese políticas de conservación e recuperación sostíbel da fauna e flora autóctonas. Creemos que é necesario tamén dar cumprimento aos contidos desa moción, mas en calquer caso reiteramos o noso voto favorável á aprobación definitiva do Plan Municipal de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea, señora García. Sí, moi bo día a todas e a todas as persoas que nos están vendo dende aquí dentro do Salón de Plenos e tamén dende o streaming. A Marea Atlántica tamén vai votar a favor desta aprobación definitiva do Plan de Prevención de Incendios, como xa fixemos algunha recomendación tamén na Comisión Informativa, que polo visto se inclúe no dictame, felicitamos. O Plan de Prevención de Incendios que estamos aprobando en realidade é unha planimetría con parcelas que teñen que ser rozadas todos os anos para eliminar a biomasa combustible. Nos gustaría ver neste plan de prevención de incendios maior ambición. Ambición, por exemplo, en relación a que usos se poden levar a cabo nesas parcelas para garantir esa prevención dos incendios forestais. Bosque autóctono ou hortas ou calquera outro uso que facilite que esas parcelas son útiles para algo. Parece que os incendios forestais son un problema afastado da realidade da Coruña, non o son en absoluto. De feito, a área con maior risco de incendios, que é a parroquia de Visma, é a que ubica especificamente toda a área industrial da Coruña. A refinería de petróleo, a planta de Nostián e hai outras zonas na Coruña que tamén son moi sensibles por ter escolas, hospitais, así que para nada un problema afastado da Coruña e, sobre todo, entendemos que os incendios forestais son un problema de país. A raíz dos incendios tremendos que houve en Portugal hai un par de anos, se empeza a falar dos incendios xa de sexta xeración, que son incendios que escapan a capacidade de extinción dos servicios de extinción de incendios forestais. Isto débese á modificación das condicións climáticas, do uso do monte e, sobre todo, a que se acumula moitísimo combustible de maneira continua e en superficies extensas. Neste sentido, hai que decir, como moi ben sinalaba tamén o
compañeiro Jorquera, do Bloque Nacionalista, que a política da Xunta vai na dirección contraria e en vez de controlar estas acumulacións de combustible e fomentar o uso agrogandeiro extensivo e o mantemento da paisaxe en mosaico, pois sigue pulando a través de políticas decididas do fomento do eucalipto. Se agora mesmo xa temos máis de 300.000 hectáreas de eucalipto en Galicia e a formación arbórea predominante no país, a Xunta de Galicia aínda prevé que se incremente un 8%. Temos que lembrar que hai industrias, xa non só ENCE, senón tamén Grinalia, onde agora traballa a exconselleira de Medio Ambiente, que supoñen un impulso importante á madeira de eucalipto. Grinalia non só produce enerxía eólica, senón que queima madeira de eucalipto, e que temos medo realmente de que Galicia non só non se estea preparando para un escenario de incendios de sexta xeración de enormes dificultades á hora de extinción, senón que vai exactamente na dirección contraria. O que empezamos a pensar é que vai ter que haber un goberno diferente na Xunta de Galicia para que se aborden políticas forestais diferentes e podamos abordar pois unha prevención de incendios como a que require o século XXI. Moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Polo Partido Popular, señor Rodríguez. Ben, bo día a todos. Se tiña algunha dúbida, señor Villoslada, isto sí é un exemplo de unha intervención electoralista. Por si acaso, pois a veces hai dúbidas sobre o que non é. Segundo a Lei 3/2007, efectivamente, aprobar un plan de prevención de incendios é unha competencia municipal. Esta é unha competencia que está a desenvolver este Concello coa colaboración da Xunta de Galicia, porque se ten adherido, xunto con outros 150 concellos de Galicia, o convenio de colaboración asinado entre Xunta, FEGAM e SEAGA en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais para o establecemento dun sistema público de xestión da biomasa nas faixas secundarias. Por lo tanto, se está a colaborar co apoio técnico e tamén co apoio económico a Xunta de Galicia no desenvolvemento dunha competencia estrictamente municipal, o igual que tamén, xa por eso, hai propietarios, 29 propietarios, que xa teñen disfrutado dun prezo reducido á hora de ter que acometer a limpeza das franxas a que lles obriga a lei. Este plan, que hoxe se somete á súa aprobación definitiva, é un plan que cumple cos requisitos mínimos que exixe a lei e, polo tanto, é certo que pode facer ese desenvolvemento ben totalmente ou ben por zonas. Agora mesmo se está a facer dentro de todo o ámbito municipal, pero se está a desenvolver a delimitación xeográfica de unhas primeiras faixas secundarias que afectan a unhas 2.000 fincas, 200 delas ademais na parroquia de Visma, que é unha parroquia prioritaria polo risco de incendio, e, polo tanto, entendemos que non hai tampouco ningún inconvite, como xa se ten ademais feito constar no propio informe proposta, o seguinte desenvolvemento tamén contará co apoio técnico económico da Xunta de Galicia. Por lo tanto, é un plan legal que imos apoiar, como dixemos na comisión, pero tamén temos que ter en conta que é un plan incompleto. E non só neste desenvolvemento relativo á delimitación dentro do seu ámbito xeográfico. Pensamos que a execución ou desenvolvemento futuro deste plan é unha oportunidade non só para incorporar esa preocupación especial polo NIL da Torre, senón porque ten carencias que poden ser solventadas ao longo do tempo, como é o carecer dun índice de dificultade de extinción que identifica as zonas de mellora de infraestructura, relación de actuacións previstas para a prevención de incendios ou, como mencionaba tamén antes a voceira de Marea, a regulación dos usos que poidan dar lugares a lumes forestais, o igual que ocorre con relación de medios para a prevención e extinción ou a caracterización do medio natural en relación a anticiparnos ás consecuencias que neste eido poida ter o cambio climático. E finalizo. É certo que o plan ten que integrarse no Plan Municipal de Emerxencias. Neste sentido, nós entendemos que é imprescindible lembrar novamente, como xa fixemos no mes de novembro, e aínda que non é competencia, pois neste caso de Medio Ambiente da señora Fontán, sí que hai que lembrar que o último plan de emerxencias homologado da nosa cidade data do ano 2000 e que a actualización que impulsou no seu momento o Goberno do Partido Popular e coa que se está a traballar hoxe en día, pois está pendente de validar. Polo tanto, votaremos a favor, como xa o fixemos na comisión, pero tendo presente, como creemos que debemos ter todos, que non estamos ante un punto e final, senón claramente ante un punto e seguido para que a nosa cidade disfrute da mellor ferramenta na prevención e defensa contra os incendios forestais. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Señora Fontán.
Sí, ben, moi brevemente, agradecer a todos os grupos o apoio a este plan. Comparto plenamente o dito pola señora Martínez. De feito, unha vez aprobado este plan, empezaremos xa a convocar aos veciños para darlles conta do contido do mesmo e poder facer canto antes as adhesións a este plan. Comparto tamén plenamente o dito polo BNG e pola Marea respecto das especies autóctonas e do compromiso e da declaración do ano 2017, como non podía ser de outro xeito. Coincido tamén ca señora García en que, ao ser unha cidade, parece que o problema dos incendios forestais non vai con nós, pero nada máis lonxe deso. A Coruña, nos anos 2008-2017, ten unha media de casi 13 incendios forestais ao ano, o que equivale a 10 hectáreas e media queimadas, o cal non é unha cuestión menor, por tanto, sí que é importante que fagamos este esforzo. Señor Rodríguez, coincido con vostede que é unha primeira fase, unha primeira parte dun plan máis ambicioso. Nos quedan todavía a xestión da biomasa alrededor das vivendas, da rede de pistas, vías, camiños, estradas e montes de titularidade municipal, pero xa digo, esta é unha primeira fase. E, dende logo, queda tamén o tema do plan de usos, que retomarémolo moi en serio, sobre todo, por exemplo, no plan de conservación dos anís, que aí sí que o plan de usos é de todo punto necesario e imprescindible. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Procedemos xa á votación. Votos a favor? Moi ben, moitas grazas a todos e a todas. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos xa á parte non resolutiva, control e seguimento da xestión. Señor secretario. Toma de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde a número 601 de 23 de xaneiro de 2020 a número 2000 de 25 de febreiro de 2020 e dos decretos da Alcaldía desde o número 301 de 28 de xaneiro de 2020 ao número 900 de 27 de febreiro de 2020. Agora, mocións, rogos e preguntas. Moi ben, pois, moitas grazas. Imos iniciar o debate das mocións e, se lles parece, o interrumpiremos ás 14 horas, con independencia de que estean os bloques ou non completados, xa como falamos na Comisión de Voceiros, e unha vez máis me vexo na obriga de recordarlles aos voceiros e voceiras dos grupos municipais que hai un plazo acordado para a presentación de enmendas que vinculante para os grupos e que coido que de aquí ao final de mandato nalgún pleno seremos capaces de cumplilo. Os animo a todos a respetar estes plazos. Dito isto, comezamos polo Grupo de Ciudadanos coa primeira das súas mocións e, namentres se arregla a parte técnica, pois controlarei o tempo co cronómetro e xa saben que son 3 minutos para cada un. Adiante, señora Martínez. Moitas grazas, señora alcaldesa. En canto a reprimenda sobre as enmendas, e de decir que ten toda a razón e eu son a primeira interesada en que se cumpla ese acordo, polo tanto, volvome a disculpar, como xa o fixen antes cos voceiros, pero, bueno, foi algo circunstancial e eu, por a miña parte, espero que non se volva a repetir. Vamos xa ca moción sobre a sinalización por perigos de oleaje. Este otoño e inverno está sendo bastante virulento en canto a temporais se refire, temporais tamén de mar que deixan fortes oleaxes que afectan os arenais de Riazor, Orzán, Matadero, Rompeolas e todo o tramo comprendido entre o paseo da zona dos Menires, a liña todo en torno da Torre de Hércules. Son zonas onde moitas persoas pasean e fan deporte. Advertir os viandantes mediante señalización daquelas zonas inundables por oleaxe para retroceder a tempo da liña de perigo é unha práctica habitual noutros países. O mar nos está dicindo que temos ocupado o seu espacio, pode ir a máis, incluso a duna, como medida de protección, viuse sobrepasada en moitas ocasións esta temporada. En sucesos frente á liña do mar, Demarcación de Costas non asume responsabilidade, xa que corresponde aos concellos as medidas de seguridade para as vidas humanas. Buscando solucións, encontrámonos cun traballo elaborado polos alumnos do Colexio Obradoiro que realizaron a raíz da morte dos heróis do Orzán. Un proxecto moi útil de señalización indicando correntes, rocas, escalóns de area e outros riscos que presentan as nosas praias. Comprobaron que a maior
maior parte das veces os cartéis que existen informan de servizos, pero non do máis importante, dos riscos. Os profesores facilitaronlle como modelos señalizacións de praias americanas e australianas, algunhas das praias surfistas que polas súas grandes dimensións teñen que estar ben sinalizadas, xa que o socorrista non sempre pode encontrarse cerca de onde se produce o risco e non se podía cubrir con persoal de socorrismo todas as zonas perigosas. A idea clave para aqueles profesores e os seus alumnos era que a cartelería informase sobre o que pode poñer en peligro as nosas vidas. Ese era o obxectivo. E o conseguiron, realizaron un excelente traballo que pode servir como base desta proposta aos técnicos municipais para mellorar a sinalización nas nosas praias e reforzar en sendas, paseos e zonas de deporte pegadas ao mar. Na moción presentada puideron ver fotografías de algúns dos materiais dispoñibles cos que traballaron os profesores e os alumnos do centro. Por todo exposto, desde Cidadáns propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, adoptar todas as medidas necesarias para salvagardar as persoas instalando este tipo de sinalizacións en paseos, sendas e zonas habituais de deporte cercanas á costa con risco de fortes oleaxes. E dous, donde pon instalar o que estaría bendito e o que queremos poñer é mellorar as señalizacións nas praias que advirten dos perigos reais a bañistas e demais usuarios como as mareas de movimento rápido, as correntes de resaca, os escanóns, as horas grandes, as rocas e todas aquelas situacións de risco. Moitas grazas. Grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista ten a palabra o señor Jorquera. Moitas grazas. Permítanme que comece cunha lembranza persoal. Cando era cativo, tiven a desgraza de presenciar como por nada afogaba meu pai. Non foi na Coruña, foi en Barrañán. Pese a ser unha praia con moitas ondadas, aquel día o mar estaba como un prato, pero cando comezou a baixar a marea, a resaca arrastrou no mar adentro, e despois de loitar impotente contra a corrente, os berros dun veciño, indicándolle cara onde tiña que deixarse ir, foron os que o salvaron de afogar. Posiblemente, se naquela praia houvese cartaces advertindo do risco da resaca e da dirección das correntes, aquel incidente non se tería producido. Comezo con esta lembranza para anunciar o noso voto favorável a esta moción. Nun pleno anterior preguntábamoslle ao Goberno municipal se tiña previsto algunha actuación que permita unha solución definitiva para protexer o paseo marítimo e as praias de Riazor e Orzán dos efectos dos temporais, porque a protección da duna se está revelando ineficaz. Apuntábamos posíveis solucións, como facer un arrecife artificial na enseada do Orzán, pero, sobre todo, cando formulamos aquela pregunta, nos interesaba saber se o Goberno municipal tiña algunha liña de actuación para protexer a Coruña dos efectos do cambio climático, porque posiblemente un deses efectos, a parte da suba do nivel do mar, é que os azoutes dos temporais vayan a máis. Seguimos considerando que esa é unha actuación prioritaria, pero hai cousas máis sinxelas e pouco costosas que tamén se deben de facer, como as que se propoñen nesta moción. Por desgraza, as nosas praias cobráronse moitas vidas, nalgúns casos por comportamentos imprudentes, cando non manifestamente temerarios, pero noutros moitos por desinformación, por descoñecer os enormes perigos do mar. E remato nese sentido xa con outra evocación persoal. Eu nací en Ferrol, a comarca de Ferrol ten praias maravillosas, como é a praia da Frouxeira, por exemplo, en Valdoviño, pero esta praia non só é famosa pola súa beleza, tamén o é polo elevado número de afogados. E resulta que moitos deles son persoas de fora que descoñecedoras dos perigos da praia. Con a boa información, seguramente o número de mortes tamén se tivese reducido. Por estas razóns, reiteramos o noso voto favorável a esta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea, María García. Sí, a Marea Atlántica tamén vai votar a favor da moción e ademais felicita o alumnado originario desta idea porque, bueno, sempre é de agradecer que se impliquen nas cuestións de cidade que son importantes e esta é unha delas porque pode contribuir a salvar vidas. Dende logo que estamos de acordo en poñer todos os medios, pero iso non nos pode levar a esquecer que
temos como persoas que abordar estrategias de autoprotección. Se analizamos a casuística dos últimos accidentes que tiveron lugar na nosa costa, pois algúns deles tiñan lugar pola noite ou estaban incluso tendo lugar en áreas dispersas, fora das praias, ou en episodios nos que non se respetan as balizas e as instruccións de seguridade. Entonces, sempre lembrar a necesidade de abordar estrategias de autoprotección. Hai unha cuestión de fondo que se mencionaba por aquí xa, e é que a perigosidade da nosa costa se incrementou enormemente coa construción dun paseo marítimo de 4 carriles para o automóvil, que lle comeu un enorme terreo a mar e fixo que as nosas praias tiveran un perfil moito máis vertical e moito máis perigoso. Eu creo que desa experiencia hai que aprender, e esa perigosidade que ten o noso litoral vai ir seguramente en aumento cos efectos efectivamente da emerxencia climática. Unha suba do nivel do mar e un incremento na frecuencia de temporais e fenómenos meteorolóxicos extremos, tamén vinculados ao mar. Isto que quere dicir é que non deberíamos volver a cometer o erro que se cometeu noutras planificacións. Temos por diante a conceptualización do borde litoral e da fachada litoral da cidade. Hai que introducir a perspectiva da emerxencia climática en todos os plans e proxectos que se leven a cabo agora mesmo na Coruña, e para iso entendemos que nos orzamentos hai unha partida para a estrategia de cambio climático, a nova, a partir de 2020, forma parte dos acordos orzamentarios entre o PSOE e a Marea Atlántica, e ten que ir destinada, entre outras cousas, a detallar medidas de mitigación e de adaptación á emerxencia climática como para diminuir os efectos adversos da suba do nivel do mar no borde litoral da Coruña. Moitas gracias. Gracias, señora García. Polo Partido Popular, o señor Coira. Muchas gracias. Buenos días a los trabajadores de los distintos medios de comunicación que nos acompañan, a los vecinos que siguen este pleno desde este salón, a los compañeros de la corporación, a los trabajadores municipales y a todos aquellos que nos siguen por streaming donde quiera que estén. La moción plantea realmente algo sorprendente a estas alturas de la película, siendo como somos un istmo de 34 kilómetros cuadrados, pues planteamos dudas muy serias sobre la señalización adecuada a los ciudadanos y usuarios, muchos de ellos no de la ciudad, de La Coruña, muchos de ellos que no son conocedores de los peligros de los mares que nos rodean, pues de una señalización incluso necesaria para los coruñeses que a veces no somos, siendo conscientes del peligro, nos despistamos. Es una moción a la que vamos a votar favorablemente. Insisto, parece alucinante que a estas alturas de la película nos estemos dando cuenta que estamos rodeados de mar casi por todas partes, que hay corrientes y oleajes, playas peligrosas que incluso deberían estar prohibidas para el baño, que no están adecuadamente señalizadas, zonas que en determinadas épocas del año y en determinados momentos, por causa de temporales que habitualmente o en algunas épocas del año no representan ningún riesgo, que en otras épocas del año sí lo representan, y que estemos hablando de eso, pues resulta que cuando esto es una competencia municipal que debería estar solucionada a lo largo de los años de los diferentes mandatos de diferentes fuerzas políticas. Creo que es una prioridad informar para que la gente sepa los peligros que hay, y con esto evitaremos más de un susto, más de un riesgo innecesario y más de una muerte. Yo pediría que los servicios municipales hicieran una adecuada auditoría y estudio de las carencias que hay a lo largo de las costas y de las playas coruñesas, que nos permita identificar claramente aquellas zonas que hay que señalizar, que la señalización fueran señales homologadas, estandarizadas, que fueran entendidas y comprendidas por todos los usuarios de estos espacios públicos, que son miles de personas de La Coruña, insisto, y fuera de La Coruña, y que después de este diagnóstico, pues que nos pongamos lo más rápido posible pues a ello, para evitar, insisto, riesgos innecesarios, situaciones de peligro innecesario, y evitar simplemente informando, utilizando también la web municipal, aplicaciones municipales, formación y charlas en los colegios a los niños, formación a los servicios de seguridad, protección civil, utilizando todos los recursos para que solo con informar de las situaciones de peligro que pueda haber en las zonas evitemos riesgos innecesarios y a pérdida de vidas que, por desgracia, todos nos recordamos de muchas personas que perdieron en estas playas o este mar la vida en alguna ocasión. Muchas gracias.
Moitas grazas, señor Coira. Por parte do Grupo Socialista, señora Fontán. Sí, ben, en primeiro lugar, felicitarnos pola moción e pola iniciativa escolar, aínda que houberan recollido un modelo americano que un pouco se parece ao que temos nos que implementar aquí, non? Ben, eu aquí me gustaría diferenciar dous planos, un plano que é o plano das praias e o resto da costa. O que parece realmente inverosímil é que a esta altura da historia, da nosa historia recente incluso, as prácticas temerarias estén levando a ter que tomar medidas que en outros concellos, como por exemplo San Sebastián, non se están tomando increíblemente, como é balizar a entrada ás areais ou balizar zonas onde, lóxicamente, non se debería ter acceso. Falemos do Millennium, falemos de Punta Herminia, onde creo que con un poquinho de eso que chamamos os galegos sentidiño, todos sabemos que cando hai un temporal ninguén se debe achegar ali. Agradezo que Mónica Martínez houbera cambiado instalar por mellorar, porque xa tiñamos algúns cartéis. Sí que é verdad que son insuficientes, que hai que melloralos. Temos moitos kilómetros de costa, bastantes kilómetros de areais, e teñen que estar, como ben apuntaba o concelleiro Coira, ben sinalados. A sinalética ten que ser clara e homoxénea, que a mesma imaxe sirva para que todos teñamos claro que o que se proíbe no Millennium se proíbe en Punta Herminia simplemente con a imaxe, eso hai que homoxeneizalo. Por outra banda, me gustaría destacar, porque onte estuve falando con el deste asunto, a laboura que fan dende Seguridade Ciudadán, precisamente balizando, poñendo os coches unha e outra vez, cada vez que hai temporal nos areais, non? Dase unha alerta, balízase a Escravas, Millennium, Punta Herminia, e ainda así vemos como as prácticas temerarias de querer sacar a mellor foto, achegarse, poñen en risco non só a persona que o fai, sino tamén aos membros de Protección Civil, Seguridade Ciudadana e bombeiros que prestan este servicio tan importante para todos nós. Por último, tamén salientar que cada vez que hai un temporal hai os preceptivos avisos a través da prensa e das redes do Concello. Aínda así, parece que estamos constantemente reiterando e ter que facer o que o concelleiro do Partido Popular sinalaba, formación e información. E alégrome que neste punto estemos todos de acordo, porque esta é a terceira vez que este tema ven a un pleno. Gobernando o Partido Popular veu un pleno e houve un compromiso de mellorar a sinaléctrica, non se cumpliu. Gobernando a Marea veu a pleno, houve un compromiso, non se cumpliu. Desta volta, nós temos a firme responsabilidade, a firme convicción de leválo adiante. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Procedemos entón á votación. Votos a favor da moción. Pois queda aprobada por unanimidade. Moi ben. Pasamos á seguinte moción do Grupo Mixto Ciudadanos relativa al transporte sostenible para la renovación de la flota con autobuses 100% eléctricos. Sobre esta moción hay una enmienda de sustitución por parte de Marea Atlántica. No sé si acepta la moción. Bien, entonces procedemos a defender la suya y se votarán por separado. Tiene la palabra, señora Martínez. Bien. Cada 2 autobuses eléctricos ahorran un barril de petróleo al día, o sea, 365 barriles al año. Por lo tanto, cada millón de autobuses eléctricos ahorrarán 500.000 barriles diarios, que es la cantidad a la que China va de manera acelerada. La clave siguiente es no producir esa electricidad con carbón o fuel. Galicia ya produce más de la mitad de la energía muchas horas del año con energía verde. Y en cualquier caso, ese problema de generación no dependería de María Pita, que por supuesto puede negociar el mismo ayuntamiento que toda su energía comprada a X empresas sea generada con renovables, como hacen otros ayuntamientos y empresas. Los autobuses híbridos, como los que ya ha aprobado la compañía de tranvías, son un escalón intermedio en los próximos años de transición hacia la movilidad 100% eléctrica, pero en temas tecnológicos se necesita analizar en profundidad las propuestas y posibles soluciones a la sustitución de cualquier flota, pues en juego está la contaminación de nuestro aire. Tampoco es una solución no contaminante el gas. Contamina menos, pero contamina
contamina. Ahora mismo, con la tecnología disponible, hablamos de un problema estrictamente económico, como es el mayor coste de un autobús eléctrico 100% y las instalaciones de recarga necesarias. Esa es la razón de que la colaboración financiera público-privada sea determinante en este tipo de proyectos avanzados. Es nuestro deber desde María Pita ser ágiles y modificar el nuevo clausulado de la concesión futura, solicitando determinadas directrices sobre la flota, sin olvidar que hay que otorgar plazo suficiente en años pactados para la sustitución progresiva de la flota si el concesionario final es el que actualmente presta el servicio o si la nueva empresa que gane el concurso se subroga en trabajadores y en todo o parte del parque actual de autobuses urbanos mediante negociación con la empresa actual si ésta no continuase en su actividad. Tampoco debe de darnos miedo utilizar fondos públicos, llegado el caso, como ayuda a la empresa concesionaria futura y, desde luego, solicitar en los nuevos pliegos determinadas características para los autobuses que prestarán el servicio, ya que los buses más eficientes pueden costar el doble o el triple que un autobús tradicional y la clave siempre será que esto se explique bien a los ciudadanos. La propuesta más avanzada que afecta al concello solo tiene una dirección y es la compra de autobuses eléctricos 100% de manera progresiva. Es el presente y hacia ahí va el mercado. La única excusa desde la empresa concesionaria tiene que ser el posible coste y nunca la tecnología disponible. No aceptamos la enmienda de La Marea porque no quieren negociar, quieren imponer y sin coste para el concello, y así será imposible ese cambio por falta de liquidez de la compañía de tranvías. Procede primero saber quién va a seguir prestando el servicio y, por supuesto, incorporar esa petición en el nuevo concurso. La compañía de tranvías no querrá meterse en inversiones sin saber si seguirá trabajando. Para sustituir todos los autobuses haría falta una operación de leasing o renting muy importante. Se puede gestionar y se consigue, pero seguramente la compañía de tranvías dirá que no hasta saber si seguirá y a qué precio cada billete. Y esa compra de nuevos autobuses solo puede ser de golpe en un nuevo concurso y con una nueva empresa. Si es con la compañía de tranvías actual, tiene que ser compra de buses progresiva por año, coordinado todo muy bien con la retirada de los buses más antiguos y más contaminantes. Por eso, al Pleno proponemos el siguiente acuerdo: acordar con la compañía de tranvías de A Coruña adaptar la flota de vehículos al escenario de transporte sostenible al que debemos ir con la compra progresiva de autobuses 100% eléctricos. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí, en primeiro lugar, queremos aclarar que o escenario respecto da compañía de tranvías, que é quen se menciona nos acordos da moción, é un escenario incerto, porque hai unha declaración de caducidade aprobada en Xunta de Goberno Local no mandato da Marea Atlántica, unha posterior consulta á Comisión Europea e unha xudicialización desta toma de decisión, desta decisión do goberno anterior. O problema é ese escenario incerto, non? Porque non sabemos, unha vez que se resolva o proceso xudicial, cando vai ser o remate da concesión, pero que, ademais, o que está falando esta moción, ou o que pretende esta moción, é que o Concello da Coruña financie a compañía de tranvías a compra destes autobuses. Acaba de dicir a señora Martínez Lema que a compañía de tranvías non ten liquidez ou non pode ter liquidez para afrontar isto. A compañía de tranvías, vamos, xa quixera moitas empresas ter a liquidez que ten a compañía de tranvías por xestionar un servizo público, por certo, con numerosas carencias e que adoita resistirse a mellorar o servizo case sempre que se lle demanda unha mellora de servizo, non? E o que obriga esta moción, ou o que obrigaría o Concello esta moción, é a facerse a que a compañía de tranvías se fixese cunha frota de vehículos que polos propios pregos da concesión do Servizo de Transporte Urbano non van reverter no Concello da Coruña ou non revertirían no Concello da Coruña porque non está neses pregos desa concesión, digamos, a amortización dos vehículos. Polo tanto, creemos que por aí non poden ir os tiros. Nós non negamos as cifras, evidentemente, da reducción de emisións, da reducción de consumo de petróleo ou de, mellor dito, de combustibles fósiles. O que pasa que non é o único problema que teñen os autobuses na nosa cidade, o combustible que utilizan. Hai outras características dos buses da nosa cidade que dificultan que dean un servizo axeitado.
Unha delas é o propio tamaño dos autobuses e o feito de que haxa autobuses articulados é un auténtico problema para circular por unha cidade de 38 kilómetros cadrados coa densidade de poboación que ten, coas rúas pequenas que ten, etcétera, etcétera. Todos sabemos os highways que teñen que facer os autobuses para circular pola nosa cidade. Polo tanto, as características dos autobuses non son, que dan problemas, digamos, na nosa cidade non son exclusivamente o combustible, senón o seu propio tamaño e xa non digamos o servizo que ofrecen, non de frecuencias, de horarios, etcétera, etcétera. Polo tanto, nos creemos que a prioridade ten que ir por outro lado, que o Concello da Coruña ten que centrarse, en primeiro lugar, en instalar o carril bus, que para nós é absolutamente prioritario e debecemos porque se instale dunha vez. Non negamos, como digo, as cifras que sinala a señora Martínez Lema, pero sí que é certo que, tal e como se establece a proposta, nós non imos votar a favor. Moitas grazas, señora Beira. Señor Varela, pola Marea Atlántica. Sí. Señora Martínez, coa nosa emenda non tratamos de impoñer nada, máis ben darlle solvencia técnica á súa moción, ahora explicarei en que sentido, e garantir o interese xeral. Da súa moción emana certa simpatía pola compañía de tranvías. Para nós a prioridade non é a compañía de tranvías, senón o Concello, non? E os seus recursos. E por iso o que propoñíamos era sustituir a súa moción para exixir a concesionaria do contrato de transporte público da Coruña a adaptación sen costo para o Concello da flota, tampouco especificábamos tempos, non? Para cumplir coas recomendacións recollidas no Libro Blanco de Transporte da Unión Europea. E falábamos do Libro Blanco de Transporte para non falar de fórmulas concretas que eu creo que teñen que ser avaliadas, xa o foron en certa maneira no pasado mandato técnicamente. Creo que non somos nós os que temos que decidir de que maneira ten que funcionar a flota da compañía de tranvías. O Libro Blanco de Transporte que cito, eu creo que un documento relevante, define unha estrategia a que todas as partes interesadas en materia de transporte poden contribuir para lograr un sistema de transporte máis competitivo e eficiente no uso dos recursos. E, ademais, recolle orientacións para implementar no transporte urbano e suburbano e reducir sustancialmente a súa contaminación. Bueno, con unha serie de parámetros técnicos que nos parecía máis serio mencionar, non? E despois que tivera a consecución, o detalle necesario. No pasado mandato nos traballamos xa neste ámbito, existen varios sistemas de propulsión, efectivamente, dos vehículos de transporte público por carreteira. Está claro que o sistema de propulsión da compañía ou da flota da empresa concesionaria é moi contaminante actualmente, porque todos os buses son diésel, dos 93 buses que ten o 100% son diésel, e xa hai alternativas, efectivamente, a este sistema. No Estado hai flotas a gas e outras que xa dispoñen de moitas unidades híbridas. Como sabe, fixemos probas no pasado mandato. A concesionaria do transporte público da cidade, precisamente, fixo, como lle decía, probas con unidades híbridas. Sería oportuno, antes de votar unha emenda, o sea, unha moción como esta, tan concreta, saber cales foron os resultados que aínda, de esa avaliación que fixo a compañía de tranvías no seu momento. Eu creo que o que debemos de solicitar non é tanto un sistema concreto de propulsión, senón o cumprimento do Obxectivo Europeo de Reducción das Emisións e da contaminación do aire e do ruido. E por iso, se non se aproba a nosa emenda, absterémonos na votación. Grazas. Moitas grazas, señor Varela. Polo Partido Popular, señor Deus. Muchas gracias, señora alcaldesa. La apuesta por un transporte público de cero emisiones en España ha de ser firme, tanto por parte de las administraciones como de los fabricantes. En esta apuesta, el autobús eléctrico se postula como una de las grandes bazas para reducir las emisiones de efecto invernadero en nuestro país. Su implantación es más sencilla, puesto que no hay que realizar obras en contraposición con el tranvía, el mantenimiento es más sencillo y tiene una mayor versatilidad. Se calcula que el transporte es responsable aproximadamente de la cuarta parte de las emisiones mundiales de gases de efecto invernadero. Aunque los autobuses públicos son solo una pequeña parte de la flota mundial de vehículos, el urbanismo de las ciudades está cambiando en la dirección de respetar más el medio ambiente y en esto es en donde se tiene que ver el respaldo de las administraciones públicas. El uso de la electricidad como combustible alternativo para el transporte por carretera contribuye a reducir la contaminación atmosférica, la emisión de gases de efecto invernadero y la contaminación acústica.
En las grandes ciudades españolas, aunque se están tomando medidas, las flotas de autobuses totalmente eléctricos son todavía muy bajas, no llega a un 5%, lo mismo que ocurre en las grandes capitales europeas. Y, curiosamente, el 99% de los autobuses eléctricos del mundo están en China. Ya existe un programa europeo, el proyecto CEUS, Sistema de Autobuses Urbanos con Cero Emisiones, que tiene por objetivo el desarrollo de vehículos eléctricos de gran capacidad y la creación de infraestructuras adecuadas para su recarga. En nuestra ciudad, es cierto, no hemos dado aún un paso importante en el posicionamiento de la movilidad pública eléctrica. También es cierto que en estos momentos en nuestra ciudad existe un conflicto abierto que enfrenta al Concello y a la compañía de tranvías en los juzgados, a propósito de la fecha a partir de la cual debe contarse el periodo de 30 años en que deben extinguirse las adjudicaciones, que, como en el caso de la empresa de tranvías, no fueron licitadas públicamente. Este recurso, que se encuentra a la espera del dictamen del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, lastra en cierta medida la toma de decisiones por parte de la empresa concesionaria para realizar inversiones importantes a la hora de incorporar a la flota de buses totalmente eléctricos, dado que la inversión económica es muy importante, puesto que el precio de estos vehículos en comparación con otros híbridos es determinante. Tampoco hay que olvidar la tan ansiada revisión de las líneas actuales de bus, asignatura pendiente del Gobierno municipal que lograría más eficiencia en los desplazamientos. Aún así, hay que tener en cuenta otras cuestiones a la hora de gestionar una red de autobuses eléctricos en la ciudad. La topografía de la ciudad es fundamental, puesto que las cuestas, un autobús eléctrico a plena carga, pues reduce su efectividad. No es tan fácil construir autobuses eléctricos, hay pocas empresas que los construyan todavía y el suministro se alarga y el precio es más elevado y una necesidad de recarga de al menos una vez al día. Por lo tanto, hay que tener en cuenta todos estos aspectos a la hora de realizar una apuesta firme en nuestra ciudad. Si bien el estado del contrato de la compañía de tranvías, por cierto, otro contrato en precario más heredado, coarta en cierta medida la toma de decisiones. Apoyaremos, a pesar de todo, con nuestro voto a favor esta moción. Moitas grazas, señor Deus. Señor Díaz Villoslada, polo Partido Socialista. Sí, grazas. Pola nosa parte, evidentemente, esta cuestión que se plantexa nesta moción enmárcase no conxunto das necesarias medidas ou políticas xerais que traten de mellorar dunha forma sustancial a mobilidade da cidade e, por ende, debería ser tamén a mobilidade metropolitana en termos de menor emisión de CO2, en termos de saúde ambiental, en termos de ocupación do espacio público, de seguridade viaria, etc. Nos compartimos a idea principal desta moción, é dicir, que o concesionario do Servicio Público de Transporte Colectivo en autobús na cidade, pois, de forma progresiva, porque aínda hai algunhas cuestións económicas e incluso tecnolóxicas, vaya incorporando autobuses 100% eléctricos. E en ese sentido, nos xa anuncio que apoiaremos esta moción. No conxunto das políticas de mobilidade, que, como saben todos os grupos, se está traballando xa técnicamente nos diferentes ámbitos de traballo da Mesa pola Mobilidade Sostible, un dos proxectos para implantar este ano pois é establecer esa rede básica pública de recarga de vehículo eléctrico e, por outra parte, evidentemente, un traballo que hai que facer coa compañía de tranvías e, no seu momento, coa nova licitación e nos pregos introducir efectivamente esta prestación de servicios de autobuses 100% eléctricos. É certo que hai algunhas todavía, non sei se discusións, pero sí debates sobre a autonomía, a parte do vehículo do coche eléctrico, do propio autobús eléctrico, porque hai parámetros que pode ser que non se sen suficientes para garantir esa autonomía de 16 horas que precisa un autobús eléctrico para poder cubrir os seus percorridos. Eu, por distendir ao debate, quedaríame cos jarigüeis que comentaba a señora Beira, que molo acuñar para a terminoloxía da mobilidade, porque é moi simplificativo. Eu creo que nos ilustra moito, porque ao final hai verbas que son casi onomatopeyas e nos ilustran de como van as cousas ás veces. En ese sentido, quero tomar esa licencia para incorporar ao debate. Como decía, sí que hai aspectos como a autonomía necesaria dos vehículos, o precio, evidentemente, dos vehículos que pode estar actualmente aínda no doble aproximadamente dun vehículo, incluso dos híbridos que progresivamente se van incorporando, aínda que non son absolutamente eficientes enerxéticamente, evidentemente,
E, en ese sentido, sí que nos, como digo, aparte de outras medidas, porque estamos traballando técnicamente xa nos proxectos de definición do carril bus ou das plataformas reservadas para transporte público, en ese sentido, pois sí que o espírito que é a propia moción, o traballar co actual concesionario ou co futuro concesionario, e é certo, como decía o señor Deus, que situacións de conflictividade non facilitan determinados investimentos dunha forma tan lóxica como pudera ser nunha relación pacífica co concesionario, neste caso, do Servicio de Transporte Público, situación que estamos tratando de reconducir na medida do posible, e en ese sentido, por eso digo que nós imos apoiar dentro do que é a filosofía global desta moción, porque cadra coas medidas con carácter xeral que deben tratar de que a nosa mobilidade na Coruña sexa máis sostible. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor Villoslada. Voulle requerir a señora Beira para que, por favor, cando se remita o borrador da acta do pleno, revise a transcripción ortográfica da palabra Harigüey para non incurrir en ningún erro gramatical. Procedemos, polo tanto, á votación. Comezamos pola votación da enmenda presentada polo Grupo Municipal da Marea Atlántica. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións. Esto sí que foi un Harigüey, Temos que repetir a votación porque hai un empate. Votos a favor da enmenda da Marea Atlántica. 5. Non hai empate. Votos en contra. 10. Abstencións. Está? Non prospera. Vale. Xa me estaban liando. Non sei se se decataron, pero teño en riba da mesa 2 teléfonos, un ordenador, unha tablet e un micro. É certo estrés tecnolóxico, porque eu non sei aínda utilizar o microondas da miña casa. Entón, a ver se vai o pleno ben, porque entre o estrés e as votacións igual me lío. Votamos a moción, xa que non prospera a enmenda. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Moitas grazas. Queda aprobada a moción. Última moción de Ciudadanos para facilitar o cambio de uso de local a vivenda. Constan 2 enmendas, unha de sustitución do Partido Socialista e unha do propio grupo propoñente de corrección ao punto primeiro. Entendo que a súa a acepta. Sí, que neste caso, falando con eles, a nosa realmente é unha transacción, porque acordamos correxir o noso primeiro punto porque a redacción non estaba en sentido correcto e agora, tal e como puxemos nós, si estaría correcto engadindo no punto 2 o que a enmenda do PSOE propoñía, con o cal entendo que sería unha enmenda de transacción. Entón, o Partido Socialista retira esa enmenda presentada. Ben, moitas grazas. Pois iniciamos o debate, señora Martínez. Numerosas rúas da nosa cidade mosan un aspecto desolador debido á gran cantidade de locais comerciais que están pechados desde hai anos, moitos deles sucios e abandonados. Por diversas circunstancias son inviables económicamente como negocios, a falta de ingresos para facer fronte aos altos gastos e a presenza de potentes competidores como grandes superficies e o comercio electrónico seguirán lastrando a súa supervivencia. Isto fai que en moitas cidades cun excedente deste tipo de inmobles os propietarios busquen alternativas de uso e a máis demandada nun cambio para uso residencial é converter locales comerciais en vivendas. A demanda de vivenda na nosa cidade e o número de consultas en inmobiliaria sobre estes cambios de uso é constatada cada día por máis axencias. Noutros países e cidades de España, a pérdida da función social que o comercio de barrio realizaba mostrou a necesidade de poder adaptar estes locais como vivendas para abrir unha nova saída ao problema da vivenda e embellecer as calles con vida e novos usos. Para tramitar o cambio de uso hai que cumprir basicamente unha serie de condicións de ámbito urbanístico como a clasificación
do tipo de suelo, se existe limitación de vivendas ou se o edificio en cuestión se encontra fora de ordenación. Por outro lado, están os requisitos acordes coa normativa de habitabilidade, como o tamaño mínimo da superficie e altura, a lonxitude mínima de fachada, a ventilación e de iluminación, a salida de fumes ou a de suministros. O proxecto debe cumprir, ademais, co Código Técnico de Edificación redactado por un arquitecto para poder obter a licencia municipal de obra. Os motivos máis frecuentes polos que se denegan este tipo de licencias no noso Concello parece ser, por un lado, o feito de non cumprir cos requisitos mínimos de habitabilidade, por outro lado, que o edificio se encontre fora de ordeación por estar nunha zona na que o cambio de planeamento modifica as condicións de ocupación. Por todo iso, desde Ciudadanos propoñemos os seguintes acordos. O primeiro, redactado de maneira que se entenda mellor, estudiar todas aquelas solicitudes que dentro dos requisitos que establece a xurisprudencia para poder cambiar o uso nun edificio fora de ordenación se cumplan. Estes requisitos son que o uso sexa autorizable polo planeamento urbanístico no momento do cambio de uso ou ben que a actividade estivese autorizada conforme a normativa en vigor no momento de outorgamento da licencia de obras orixinaria do edificio. Cando as obras que fosen necesarias para acomodar o inmoble ao novo uso sexan autorizables dentro da situación de fora da ordenación dun edificio, o uso non impida ou dificulte a aplicación do planeamento, coa renuncia dos dereitos de indemnización en caso de que se proceda a decisión de eliminar o inmoble para conseguir a execución do planeamento e o cumplimento das normas de habitabilidade. E o punto número 2 sería instar a Concellería de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras a revisar o decreto 29/2010 do 4 de marzo polo que se aproban as normas de habitabilidade de vivendas de Galicia para que, como di nas disposicións xerais, el objetivo de la reglamentación en materia de habitabilidade de vivenda é dar resposta ás novas demandas da sociedade e garantir, ao mesmo tempo, que se satisfaga o dereito constitucional que todo cidadán ten a habitar nunha vivenda digna, co fin de flexibilizar dita normativa e adaptala ás novas necesidades dos cidadáns, garantindo, en todo caso, as condicións de habitabilidade, salubridade e accesibilidade das vivendas resultantes. Moitas grazas, señora Martínez, polo Bloque Nacionalista Galego. Señora Beira. Sí. Antes de nada, señora alcaldesa, revisarei a acta e consultarei coa Real Academia do Coruño Culto a ver se está ben transcrita. Fora disto, e centrándonos no debate da moción, realmente a nos non nos gusta esta moción, non concordamos coa súa filosofía, nin coa redacción final, nin, por suposto, coa inicial, non? Claro, o que se nos presenta ao final é un escenario no que, ao final, limos todos os baixos comerciais van, ou a maior parte dos baixos comerciais van a acabar sendo vivendas, ou seja, viviremos nos baixos comerciais e compraremos todas e todos en Amazon. Non é que eu teña nada en particular contra Amazon, pero creo que non é un modelo de desenvolvemento económico ideal, non? Quitando, evidentemente, que vai avanzar o comercio electrónico e que iso non se nega, tampouco me parece axeitado decretar de alguna maneira o falecemento aquí do pequeno comercio ou da función social do pequeno comercio, porque ao final que imos facer? Imos comprar os zapatos en Amazon e cando se nos estropeen os zapatos, tirámolos, porque total non imos ter zapateiro, non imos ter baixos comerciais onde teñamos, por exemplo, zapateiros para amañar os zapatos, non? Ao final é un exemplo, pero sí que é bastante simbólico do que suporía a eliminación moitas veces de baixos comerciais onde se poden instalar negocios que non só teñen que ser de compra, poden ser de reparación, poden ser de moitísimas cuestións que non se poden facer por vía electrónica. Nos creemos que se aproba esta moción, se prospera esta moción e se
digamos, se seguimos no camiño de facilitar que todos os baixos comerciais se convertan en vivenda, o que imos facilitar é unha presión urbanística sobre os actuais ocupantes dos baixos comerciais, porque evidentemente vai ser máis rendível seguramente que se convertan en vivenda e que se poidan vender aos prezos os que está a vivenda na nosa cidade, e poderían dar lugar mesmo a prácticas de mobbing inmobiliario que xa se dan na nosa cidade. O problema de vivenda da nosa cidade é porque hai moita vivenda baleira, non precisamente en baixos, senón en alturas, moita nun estado absolutamente penoso, a prezos afastadísimos das rendas que poden pagar as coruñesas e os coruñeses, e o papel da Administración está en inspeccionar esas vivendas, en fomentar o aluguer e en fomentar a rehabilitación, como vimos de facer agora hoxe mesmo coa aprobación da ordenanza. Nos creemos que para os baixos comerciais hai outras solucións. Os baixos comerciais poden ser lugares de socialización para os barrios, poden ter usos comunitarios e, ademais, hai un labor que pode facer a Administración que pasa pola implementación do banco de locais comerciais que nós temos proposto en reiteradas ocasións, pero tamén en estudar a situación dos baixos comerciais, os tamaños, as opcións que teñen cada un dos baixos, se teñen ou non almacén, que servizos teñen, etcétera, etcétera, e logo de ter esa radiografía que se poña ao servizo da cidadanía e que iso poida servir tamén para que quen quera implementar un negocio saiba exactamente onde están os locais máis aptos para o seu negocio. Creemos que hai alternativas e non hai por que... Nos creemos que esta moción non é o que necesita precisamente a cidade, nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea, señor Martínez. Ben, bo día. Aproveito esta primeira intervención para saudar ao conxunto da corporación, os xornalistas, traballadores municipais, veciños, veciñas que nos seguen, e tamén para enviar un sinal de apoio aos traballadoras de Xiro de la Cal que non teñen hoxe tampouco un bo día. Con respecto á moción, nos podemos estar de acordo nalgúna, digamos, na parte do diagnóstico de algunhas das doenzas que se sinalan na moción, e mesmo, seguramente en proporcións distintas, con algunhas das causas. As dúas doenzas que se sinalan na moción ou que se xustifican para facer esta proposta é a crise do comercio de proximidade, onde eu destacaría unha das singularidades desta cidade, que é a aposta desaforada polas grandes superficies, que é case un sinal de distinción, e as dificultades de acceso á vivenda, que efectivamente son moitas e moi severas, como veremos logo no debate da nosa moción ao respecto. O que non podemos compartir de ninguna maneira é o tratamento, o remedio que se propón. Nos poderíamos apoiar unha moción sobre o comercio de proximidade que propuxese un banco público de locais, que propuxese medidas de apoio ao emprendemento social e cooperativo, que propuxese traslado de pequenas instalacións ou pequenos servizos municipais a locais que dinamicen e tiren dos baixos dunha rúa, en que se dedicasen locais a tecido asociativo. O que non podemos é asumir como solución a renuncia á dinamización da planta comercial e os baixos comerciais. Nos poderíamos apoiar unha moción que falase de vivendas e o que se propón é a promoción de vivenda pública, a regulación de alugueres, como veremos despois, ou a mobilización da, como apuntaba a concelleira do BNG, da inxente vivenda baleira da cidade. Agora, a resposta ao problema da vivenda non pode ser unha maior precarización da oferta residencial na cidade. Para entendernos, se o problema é o mercado, a receita non pode ser dobre ración de mercado. O comercio de proximidade creo que ten unha función social plenamente vixente, outra cousa é que se transforme ou que a teña que compartir, efectivamente, con novos fenómenos e novos espazos, non sempre presenciais de intercambio, pero ten tamén unha función urbanística. Se en espazo público non hai cidade, e para que un lugar poida ter a consideración de espazo público necesita diversidade de usos, de fluxos e de actividades, e aí o comercio, entre outros usos, é clave. Esta proposta non dubido que poida ser útil, con todo o respecto, para as axencias que se citan na exposición de motivos ou para os propietarios de locais comerciais, que tamén son veciños e tamén son veciñas desta cidade, e nós podemos compartir as súas preocupacións, pero non é positiva para a cidade,
non cando menos tal e como se formula nesta moción, e eu penso que aprobar esta proposta así, desta maneira, mesmo pode resultar temerario. Eu non nego que no marco dunha planificación máis ampla, dunha análise concienciuda, para contextos moi concretos, de xeito moi controlado, e coa iniciativa pública moi presente, e hai casos en grandes cidades españolas onde isto se impulsa dende a administración, sempre que a administración impulse vivenda de protección oficial ou en aluguer social e sempre que a presenza, a oferta de comercio nesas rúas está garantida, non como unha alternativa, digamos, ao deserto comercial de algunhas zonas da cidade, poida ter interese. Pero, lamentablemente, non é iso, nestes termos, o que se propón nesta moción, senón que se fai unha proposta, desde o meu punto de vista, demasiado vaga e demasiado indiscriminada. É por iso que non podemos apoiar esta moción e votaremos en contra, e tampouco mellora, digamos, a opinión tras a incorporación da emenda do Partido Socialista. E para rematar, se cadra me equivoco, pero alguén pode ter a tentación de aproveitar este debate e esta moción para sacar de paseo outra vez os famosos pisitos da Marea, xa o fixo o gabinete de propaganda esta semana. Eu, por suposto, síntanse libres de sacar a pasear ese asunto sempre que queiran. A xustiza xa dixo o que tiña que decir. Eu só espero que cando se saquen a pasear esas cousas non se fagan como medida preventiva ante a falta de iniciativa nas políticas de vivenda ou mesmo os malos resultados que poida ter unha convocatoria, oxalá me equivoque, de captación de vivendas para aluguer social. Amén. Moitas grazas, señor Martínez. Turno para o Partido Popular, señor Fernández Prado. Gracias, alcaldesa, y buenos días a todos. Pues a nosotros tampoco, como está redactada esta moción, entendemos que no va ni soluciona el problema de fondo. No creemos ni del tema del comercio y de la situación actual de los bajos vacíos, ni creemos que tampoco solucione los problemas de denegación de cambio de uso en alguno de los locales. El Plan General permite esos cambios de locales con ciertas restricciones y cierto control. Y nos parece que este es un tema que, como se ha dicho por parte de los otros portavoces, es importante tomarlo con mesura. Es decir, lo permite el Plan General, pero tiene unos controles y creo que hay que seguir teniendo esos controles para no quedarnos sin bajos comerciales en ningún sitio. Pero está permitido por el plan. Si se quiere hacer algún cambio concreto, a nosotros nos gustaría que se dijese cuál y cómo y con qué matices para, como decíamos, no quedarnos sin bajos comerciales. Pero, evidentemente, hoy por hoy el Plan General lo permite con unas condiciones de limitación. Tampoco es un problema el que hay con el decreto de habitabilidad, porque el decreto de habitabilidad también permite el cambio de uso de locales a viviendas. Y, de hecho, pues es un decreto que no es especialmente problemático, sí lo fue el del bipartito, pero este lleva casi 10 años funcionando y los profesionales están contentos con él y permite no solo estos cambios de uso, sino tiene una posibilidad de excepcionalidad incluso para soluciones imaginativas de los arquitectos o alguna de las cosas como las que proponía la voceira do BNG de compartir trabajo con vivienda y permite ciertas excepcionalidades y creo que el decreto tampoco es el problema. Que yo sepa, las que se han ido denegando ha sido por cuestiones técnicas del Código Técnico de la Edificación y de otros temas vinculados especialmente con extracciones de humo y otras cosas, pero por interpretaciones. En cualquier caso, sí que creemos que lo más importante es que siga vigente estas condiciones y exigencias de habitabilidad mínimas que establece el decreto de la Xunta, porque si no todos sabemos lo que va a pasar, y es que algún desalmado va a comprar esos bajos, los va a convertir en vivienda y al final quien paga es la gente más desfavorecida que se lo alquilará en malas condiciones si no tienen esas condiciones mínimas de habitabilidad, como estamos viendo en alguna gran ciudad en España. Por lo tanto, tampoco creemos que esa sea la mejor solución. En cualquier caso, nos gustaría traer al debate también otro aspecto importante. Hemos oído recientemente quejas de los vecinos del Viña, en concreto de las calles Bugallán Marchesi y Álvaro Cunqueiro, porque algunas de estas viviendas reconvertidas en locales se están dedicando a la prostitución y están generando problemas en el barrio. Creo que es importante, es independientemente del fondo, pero creo que sí es importante traerlo. Esas denuncias están hechas por escrito, tanto aquí como en el Gobierno central. Creemos que es importante que las dos administraciones, tanto el Gobierno local como el Gobierno del Estado, tomen medidas en este problema también serio. Por lo tanto, nosotros creemos que está bien que haya flexibilidad, creemos que en determinadas condiciones es posible y se pueden permitir transformar esos locales.
creemos que el Plan General ya lo recoge con ciertas limitaciones. Lo único que creemos que no se deben de bajar las exigencias mínimas de habitabilidad de esas viviendas y, por lo tanto, nosotros nos abstendremos en esta moción porque entendemos que no aporta al debate de verdad de fondo, al debate importante, ni del comercio, ni de la vivienda, ni de los cambios de uso de local a vivienda. Muchas gracias, señor Fernández Prado. Por el Partido Socialista, señor Díaz Villoslada. Sí, gracias. Bueno, os deberes nestes temas os temos o Goberno Municipal, o Goberno do Estado e tamén, señor Fernández Prado, a Administración Autonómica. Quer dicir que todos temos a nosa parte de responsabilidade en que o urbanismo funcione neste ámbito urbano, neste caso, da mellor forma posible. Dúas cousas. A nós tampouco nos gusta a situación de que exista unha minoración progresiva do comercio de proximidade ou do comercio das rúas que signifiquen que pasen a clausurarse e pasar todos a ser vivendas. Quer dicir, esa situación non é a desexable. Creemos que a vida da cidade necesita comercio, pero incluso hai alternativas a convertir os locais comerciais en locais de vivenda porque pode haber espacios, como creo que sinalaba a señora Beira, máis de uso das comunidades, de aspectos máis sociais. Non? Pero é certo que é unha realidade que hai un incremento progresivo das solicitudes de licencias para cambio de uso de local comercial a vivenda, que moitas delas, efectivamente, como sinalaba o señor Fernández Prado, teñen que ser rexeitadas porque non dan cumprimento a determinados temas de habitabilidade, non? Básicamente, a problemas de accesibilidade, aos problemas sistemáticos de saída de fumes ou a cumprimentos, insisto, de habitabilidade fundamentalmente polo feito de necesitar dúas estancias cara a vía pública. Quer dicir que non é a situación desexable, pero hai unha realidade que hai que xestionar e que hai que afrontar. Nos, na borrador de emenda, ou na emenda que inicialmente presentábamos, o que si considerábamos que era, como se decía en varias das intervencións, a normativa do Plan Xeral sí que permite estes cambios. É certo que se deniegan moitas por eses problemas en materia de habitabilidade e accesibilidade e por iso o que sí nos preocupaba era que cando se instaba a Xunta de Galicia a facer esa modificación do decreto se garantise efectivamente as condicións, como decimos, de habitabilidade, salubridade e accesibilidade das vivendas resultantes. Entón, resumidamente, quero dicir que non nos gusta moito ese panorama, pero ese panorama existe, a normativa do Plan Xeral o fai viable, existen licencias en ese sentido e temos que tratar de xestionalas cos mellores criterios posibles. Daí a nosa emenda inicial que coas autoemendas presentadas ou a transacción que conseguimos creo que sitúan no punto correcto pois a solución para tratar de avanzar nesta cuestión que, insisto, non pasa por unha supresión evidentemente, pero é unha evolución propia da cidade e son outras políticas coas que temos que intervir para tratar de paliar ese cambio sistemático de local comercial a vivenda. Pero o plenamente o exixe, pero non podemos perder de vista os criterios de accesibilidade. En todo caso, pola transacción nos sí que apoiamos esta emenda. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos xa á votación da moción unha vez que se incorporan as enmendas. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións. Grazas. Queda aprobada a moción. Pasamos xa ás mocións presentadas polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. A primeira delas sobre o servizo de garda de 24 horas nos xulgados de instrucción da Coruña. Ten a palabra o señor Jorquera Caselas. Moitas grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, a esta moción presentouse unha emenda do Grupo Municipal Socialista que entendemos que o único que fai é complementar o que figuraba na proposta do BNG, polo tanto, anuncio xa que aceptamos esa emenda. Ben, nesta moción propoñemos que o Pleno do Concello solicite a Xunta de Galiza que emita informe favorável para que o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza propoña o establecemento do servizo de garda de 24 horas nos xulgados de instrucción da Coruña. Trátase dunha demanda compartida por todos os estamentos xudiciais.
Trátase dunha demanda de cidade, unha demanda que ia ser obxecto dunha declaración institucional por parte deste Concello que foi bloqueada polo Grupo Popular con desculpas, eu creo que nunca mellor dito, de mal pagador. Tras a aprobación en setembro de 2005 do Regulamento de Aspectos Accesorios das Actuacións Xudiciais polo Pleno do Consello Xeral do Poder Xudicial, abriuse a posibilidade de estender o réxime de gardas de 24 horas a partidos xudiciais como o da Coruña. Así, o artigo 59.3 establece que o Consello Xeral do Poder Xudicial poderá acordar, en atención ao volume de asuntos penais tramitados, a poboación correspondente ao territorio do partido xudicial e as características da súa organización xudicial, a proposta da Xunta de Xuíces e da Sala de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza correspondente, previo informe do Ministerio de Xustiza e, no seu caso, da Comunidade Autónoma con competencia na materia, a extensión do réxime de gardas establecidos nos artigos 57 e 58 dese regulamento a un ou varios partidos judiciais con 8 ou máis xulgados de instrucción. Isto é, que o servizo de garda se preste por un xulgado de instrucción en servizo de garda ordinaria de 24 horas. Tanto é así que despois de que en marzo de 2019 o Consello Xeral do Poder Xudicial mudase o sistema de gardas na cidade de Córdoba, a Coruña e Vigo, no conxunto do territorio do Estado español, son os únicos partidos xudiciais con 8 ou máis xulgados de instrucción que non teñen gardas de 24 horas. Iso, pese a que no caso da Coruña, a poboación do partido xudicial é superior en 30.000 habitantes a do partido xudicial de Córdoba. A posta en marcha do sistema de gardas de 24 horas introduciría non só melloras a nivel laboral, senón tamén para a cidadanía, pois proporcionaría un servicio diario continuado para poder acudir aos xulgados, outorgaría fluidez ao xulgado de guardia ou evitaría prolongacións innecesarias, por exemplo, das detencións. A Xunta de Xuíces e a Sala de Goberno do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia emitiron informes favoráveis, porén, a non emisión do preceptivo informe por parte do actual Goberno galego supón un bloqueo de feito a unha demanda compartida por todos os estamentos xudiciais. Cando intentamos consensuar unha declaración institucional, a razón que deu o Grupo Popular para bloqueala é que a Xunta fixera unha segunda solicitude de aclaracións ao Ministerio de Xustiza e estaba pendente de resposta. Moito nos tememos, se non hai cambio de goberno galego o 5 de abril, que cando chegue a resposta haberá unha terceira solicitude de aclaracións por parte da Xunta ao Ministerio de Xustiza. Porque a cuestión, dende o noso punto de vista, é sinxela. Non é un problema de aclaracións, é un problema de recursos. E a Xunta de Galiza non quere asignar recursos para mellorar a prestación do servicio. Polas razóns expostas, solicitamos o voto favorable a esta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Por Ciudadanos, señora Martínez. Ben, tal e como comentaba o señor Jorquera, xunto cos de Vigo, os xulgados da Coruña son os únicos partidos xudiciais con máis de 8 xulgados de instrucción que manteñen gardas semanais, son os únicos que non teñen gardas de 24 horas. Parecenos unha discriminación que debería de terse xa solucionado, tendo en conta que existe un informe favorable do Consello Xeral do Poder Xudicial a prestación do servicio de 24 horas en cidades con partidos xudiciais con 8 ou máis xulgados de instrucción, e tamén a Sala do Goberno do Tribunal Superior de Galicia emitiu un informe de Xustiza de Galicia emitiu un informe favorable á aplicación desta demanda da Xunta Sectorial de Xuíces de Instrucción da Coruña. Estamos a favor desta moción, xa estábamos a favor de que fose no anterior pleno como declaración institucional, pero non puido ser porque o Partido Popular preferiu agardar polo informe favorable da Xunta de Galicia, un informe que se solicita a través desta moción, pero que xa se puido ter feito con anterioridade. En calquera caso, concordamos cos membros da carreira xudicial na importancia de ter un deseño de oficina xudicial que permita unha resposta rápida, áxil e eficaz, unha xustiza máis cercana, axustada ás necesidades da cidadanía e que permita ter sempre un xulgado de instrucción no que se atenda mañá, tarde e noite. Tal e como funcionan agora, cada xulgado está en situación de garda 7 días seguidos, pero a xornada partida, aínda que os membros do xulgado deben estar continuamente localizados e dispoñibles para atender casos extremos como o levantamento dun cadáver, pero, sen embargo, un caso de violencia machista non podería ir directo ao xulgado fora do horario, nas gardas de 24 horas, sí.
Con referencia a este asunto, tamén o Partido Xudicial da Coruña xa solicitou reiteradamente a creación dun segundo xulgado exclusivo de violencia sobre a muller ante a gran incidencia de casos. Recordamos que as primeiras medidas tan importantes neste tipo de delitos para prever situacións de risco para a vítima tómanse nos xulgados de garda fora do horario de audiencias. Cambiar o modelo permitirá unha organización do traballo máis eficiente, evitando que nunha semana se acumulen asuntos especialmente importantes ou voluminosos, mellorando tamén as condicións do persoal ao acabar coa disponibilidade continua durante 7 días seguidos. En definitiva, permitiría unha xusticia máis áxil e efectiva para os cidadáns e evitaría discriminacións con veciños do resto de España. Gustaríame tamén mencionar, aínda que non afecte nesta moción, o infrapagados que están os abogados de oficio, que en moitos casos teñen que lidiar con macroprocesos, como o do Prestige, infrapagados e con retraso nos pagos. O noso voto vai ser a favor. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señora Delso. Sí, bo día a todas, compañeiras, compañeros de corporación, traballadores municipais e dos medios de comunicación e tamén os veciños e veciñas que nos acompañan no Salón de Plenos e as veciñas e veciños que nos seguides tamén a través do streaming. Estamos de acordo co contido desta moción. Evidentemente, unha demanda de cidade e lamentamos que isto non pudese ser, como debería ser, un acordo unánime do conxunto da corporación. E lamentamos, nese sentido, o bloqueo por parte do Partido Popular de facer unha declaración institucional ao respecto. Esta moción non vou a repetir algunhas cousas que xa se dixeron polos compañeros que me precederon. Esta moción trae ao pleno unha demanda reiterada pola magistratura da nosa cidade e unha demanda que o Partido Xudicial da Coruña comparte co de Vigo, sendo os únicos partidos xudiciais de todo o Estado con 8 xulgados de instrucción ou máis que aínda non teñen implantadas as gardas de 24 horas. Estas gardas de 24 horas permitirían ter sempre un xulgado de instrucción no que se atenda mañá, tarde e noite e redundarían nalgo que é necesario para calquer servizo público, que é ter un servizo máis áxil, eficaz e cercano. Isto permitiría unha organización do traballo máis eficiente e melloraría tamén as condicións do persoal ao acabar coa disponibilidade continua durante os 7 días seguidos, coa carga que supón para xuíces e funcionarios de xustiza. Como pode ser que en Galiza esteamos a cola do servizo de garda de 24 horas e como pode ser que unha medida xa implantada en todo o Estado e que suporía, como xa dixemos, melloras a nivel laboral e unha mellora significativa no servizo que se ofrece á cidadanía, continúe agardando pola autorización da Xunta de Galicia. Por todo isto, votaremos a favor desta moción, máis nada. Grazas, señora Delso. Polo Partido Popular, señor Rodríguez. Perdón, encenda o micro. Permítame, señor Jorquera, que tente ser eu o que explique as nosas razóns e logo cada quen que as califique. Dende logo, non podo aceptar o de excusas de mal pagador simplemente porque a decisión non a vai a tomar a Xunta e o único que está claro en toda esta cuestión é que a Xunta é quen vai pagar. Co cal, penso que non é, quizáis, a expresión máis acaída. O que estamos a discutir aquí é o establecemento dunha excepción. A día de hoxe, o xulgado da Coruña, igual que o xulgado de Vigo, ten o sistema de garda que regulamentariamente lle corresponde. E, polo tanto, o órgano que pode acordar esa excepción e, polo tanto, cambiar ese sistema é o Consello Xeral do Poder Xudicial, que, ademais, o órgano que conta coa información xudicial precisa sobre o volume dos asuntos que diariamente se atenden no servizo de garda. É certo que a finais do pasado ano o Servizo de Inspección do Consello Xeral do Poder Xudicial comunicou á Xunta que se incoaran 2 expedientes para analizar este posible cambio en Vigo e a Coruña e solicitou da Xunta que, con carácter previo á proposta do Servizo de Inspección do Consello Xeral do Poder Xudicial, que é quen vai decidir, dende a Comunidade Autónoma se remitise informe sobre a súa viabilidade. O único informe que se solicitou, non van nin 2, nin teño previsto que haxa 3, se responde. En esta resposta, en resposta a esa solicitude, insisto, o que fixo a Xunta foi solicitar do Consello Xeral do Poder Xudicial o resultado da análise do volume de asuntos que atenden a garda para poder ter un criterio sobre a oportunidade da proposta, o impacto económico e o que é máis importante, o beneficio para a cidadanía. Por lo tanto, unha vez se dispoña deses datos, a Xunta emitirá o informe solicitado e o Consello Xeral do Poder Xudicial resolverá. Por lo tanto, este e non outro é o motivo polo que non podemos apoiar a moción presentada, que é o mesmo polo que non podemos tampouco estar de acordo con a declaración institucional.
Por que? Porque non semella lóxico solicitar a emisión dun informe en sentido favorable ao establecemento dunha excepción previamente a dispor da documentación que precisamente debe justificar a procedencia desa excepción. Non é tan complicado. Pero quero que quede ben claro, nós non estamos en contra dese sistema de garda. O que sí pretendemos é que se solicita un informe e a Xunta para poder emitilo demanda de quen ten que resolver unha información, esa se resolva. Se eso se tivera dado, e se tivera recibido a información e a Xunta non tivera respondido ou estuvera a dilatar ese informe, pois a nosa postura sería claramente outra. Sobre todo, porque, insisto, o principal é determinar cal é o beneficio que a medida podería ter para a cidadanía. Miren, voulles dar unha data, que é o 31 de xaneiro de 2024, porque vostedes están a falar de cuestións de cidade. Ben, esa data, repito, 31 de xaneiro de 2024, é a data récord que recolle un sinalamento para xuízo nos xulgados do social da cidade da Coruña. E non é un sinalamento destes días, é de hai semanas. Por lo tanto, estamos a falar de 4 anos de espera para a celebración dun xuízo laboral na nosa cidade. Sabe vostede, señor Jorquera, que o custo anual dunha nova unidade xudicial na nosa cidade é equiparable ao custo anual da implantación da garda de 24 horas nos xulgados de instrucción? E insisto para que non se me terxiverse ou se me malinterprete. Non quero desmerecer a moción, non quero desmerecer a solicitude, non estamos en contra da mesma. Xa veño de intentar explicar por que non podemos apoiala. Pero, insisto, penso que quizáis é certo, e xa remato, que este dato pode invitar á reflexión no que a determinación de cal debe ser a prioridade na procura dun maior beneficio no ámbito da Administración de Xusticia na nosa cidade, pois pode ser, non? E insisto, as dúas cousas estamos a favor, as dúas son necesarias, pero, bueno, cuestións de cidade pode haber moitas e permítanos o dereito a discrepar non tanto sobre a súa procedencia, insisto, non estamos en contra, senón como exixir que se justifique unha excepción previamente a que non se dispoña dunha información que precisamente ten que tomar a decisión. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez, polo Grupo Socialista. Señor Laje. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. En primeiro lugar, señor Jorquera, manifestar a coincidencia e, desde logo, agradecer poder chegar a este acordo en torno á emenda presentada para que poida haber unha transacción que permita unha votación única sobre este asunto, tal como vostede manifestou. Sorpréndeme o funambulismo que acaba de practicar, funambulismo político, lóxicamente, o señor Rodríguez, porque é difícil, a verdade é que é un asunto no que era difícil que o Partido Popular atopara argumentos para non estar a favor dos intereses da cidade e das coruñesas e dos coruñeses. E foi capaz de atopalos, co cal recoñézolle certo mérito que non sei canto pode puntuarlle, pero en calquera caso ten o meu recoñecemento por esa capacidade non de escapismo, pero sí de funambulismo. Imos ver. Cales son os argumentos que se poden pôr sobre a mesa, señor Rodríguez, para que sexa algo non votable? Por que non é posible estar a favor de pedirlle á Xunta de Galicia, por certo, e ao Ministerio de Xustiza, sabe que nos lle pedimos á Administración Autonómica e á Administración do Estado, e non estamos mirando a cor política que teñen os gobernos, o que estamos mirando son os intereses desta cidade, cousa que vostedes volven a obviar. E, lóxicamente, cando lle toca a Xunta, aí mandan parar e tiran de funambulismo. Cal é a motivación para que non poidan emitir un informe favorable? Hai un dato que é demoledor, señor Rodríguez. Hai un dato demoledor que a Coruña e Vigo son as únicas cidades, os únicos partidos xudiciais en España con máis de 8 xuzgados de instrucción sen gardas de 24 horas. Será difícil valorar este feito? Cree que sería moi exagerado pedirlle á Xunta de Galicia que informara favorablemente, tendo en conta as circunstancias coñecidas? Ou haberá algúns datos
que descoñezamos todas e todos os que estamos aquí, representantes da ciudadanía, que poida xustificar que o informe non sexa favorable. Esa dosis de prudencia que ten hoxe o Partido Popular para non manifestarse a favor dos intereses desta cidade, terao sempre, porque cal é a motivación oculta ou o dato que nos pode levar a non defender que haxa un informe favorable? Non o sei. Creo que sería bo coñecer o posicionamento. A motivación da emenda presentada era unha motivación de modificación do primeiro apartado, centrábase en incluir de forma preceptiva o informe do Ministerio de Xustiza, así como a referencia a que a proposta debe levarse ao Consello Xeral do Poder Xudicial. A redacción do artigo 59.5 do Regulamento 1/2005 considera que a existencia de competencias da Xunta de Galicia con respecto á Oficina Xudicial non exclúe a necesidade do informe do Ministerio de Xustiza. Establece claramente o carácter complementario e non excluinte de ambos os informes. A conclusión é evidente, posto que, aínda que a Xunta ten competencias sobre a dotación de medios e recursos, tanto materiais como humanos, ás oficinas xudiciais, a Administración Xeral do Estado segue mantendo as súas competencias con respecto aos xuíces e letrados da Administración de Xustiza que dependen do citado Ministerio. En canto ao segundo apartado, inclúese a necesaria solicitude de dotación de recursos para que o Servicio de Garda poida porse en funcionamento o Servicio de Garda de 24 horas. Realízase, en liña con manifestado antes, en dous sentidos. A Xunta, como responsable da dotación orzamentaria para o persoal adscrito á Oficina Xudicial e ao Ministerio de Xustiza, é o competente para a dotación orzamentaria referida aos xuíces e letrados da Administración de Xustiza. Estamos a falar dun servicio público, como é o Servicio Público de Xustiza, que é básico para a vertebración do Estado social e democrático de dereito. Penso que, resultando esencial para a Administración de Xustiza conseguir un sistema de axuizamento, unha organización dos recursos, un deseño da Oficina Xudicial que permita unha resposta rápida, a proposta que se trae hoxe aquí non fai nin máis nin menos que defender ese servicio público esencial. E, polo tanto, non é de recibo que se siga sostendo esta situación en España cando consideramos que, existindo informe favorable do propio Consello Xeral do Poder Xudicial á prestación do servicio de 24 horas nas cidades de Murcia, Granada, As Palmas e Córdoba, e de Xustiza que a Coruña teña servicio de 24 horas de garda nun partido xudicial que engloba 378.467 habitantes, máximo tendo en conta que neste momento, e remato, señora alcaldesa, os únicos partidos xudiciais en España con máis de 8 xulgados de instruccións en gardas de 24 horas son os de Coruña e Vigo. Polo tanto, loitemos polo que nos corresponde e polo que en dereito debemos de defender e deixen de facer funambulismo, que o que están defendendo non se sabe moi ben o que. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Lajetuñas. Procedemos á votación da moción unha vez aceptada a emenda. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas, queda aprobada a emenda. Seguinte emenda do Bloque Nacionalista Galego sobre as necesidades sanitarias da Coruña, que será debatida conxuntamente coa moción da Marea Atlántica sobre o anuncio por parte da Xunta de Galicia da ampliación do complexo hospitalario universitario de A Coruña, a cal constan dúas enmendas, unha emenda de sustitución do PSOE e unha emenda de sustitución do PP. Xa no seu turno dirán os propoñentes das mocións, a súa non, señor Jorquera, pero o propoñente da moción, se aceptan ou non estas enmendas, se fará, como sempre, o debate conxunto por ser a temática similar e a votación irá por separado. Comeza o Bloque Nacionalista Galego, turno para o señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, quero saudar ao público presente e, en particular, os veciños afectados polo anuncio de ampliación do CHUAC, porque esta moción sobre as necesidades sanitarias da Coruña está motivada precisamente polo anuncio feito polo aínda presidente da Xunta do que vai ser, segundo el, o novo hospital da Coruña. Un anuncio feito, curiosamente, poucos días antes da convocatoria electoral e de que milleiros de cidadáns se manifestasen en defensa da sanidade pública ameazada polos recortes
e as políticas privatizadoras do goberno Feixóo. Frente ao que se ten denominado Hospital Espello, máis ben estamos falando, parafraseando a miña compañeira Avia, dun hospital cortina de fume. Cortina de fume porque o único que se fixo foi unha presentación virtual sen un proxecto redactado, nin un calendario e uns compromisos de investimento orzamentados. Por non haber, nin houbo diálogo previo e a veciñanza da contorna tivo que enterarse pola prensa pese a grande afectación que tería de levarse a cabo a ampliación nos termos anunciados. Cortina de fume porque a realidade é que se están desmantelando os hospitais comarcais e os recortes están degradando a atención primaria básica para reducir as necesidades de hospitalización, aínda que o goberno Feixóo pretenda encubrilos con outra cortina de fume, anunciando, agora que hai eleccións, unha oferta de emprego de 3.500 prazas no Sergas, condicionada, iso sí, a que se autorice cubrir as vacantes provocadas polas taxas de reposición dende 2012, como se os gobernos do PP non tivesen nada que ver con esas taxas de reposición. E cortina de fume, por último, porque no actual CHUAC aínda hai plantas enteiras por acondicionar, pechan 300 camas no verán, os recortes e a precarización das condicións laborais do persoal sanitario están deteriorando a prestación do servizo, falta por executar o 35% do plan director e nos orzamentos da Xunta hai unha dotación totalmente suficiente para atender as necesidades do hospital e as previsións do propio plan director. Unha cortina de fume, ou o que é pior, un pretexto para incidir nun modelo erróneo baseado na hospitalización e non na mellora da atención primaria, en facer grandes macrohospitais, posiblemente como pretexto para dar negocio ás constructoras ou recurrir ao modelo concesional como se fixo co novo Hospital de Vigo. Por iso, na parte resolutiva desta moción, propoñamos instar o futuro goberno galego a completar o proceso de reforma e acondicionamento do actual hospital antes de acometer novas ampliacións, revertir os recortes e a precarización das condicións laborais do persoal sanitario co obxecto de garantir a máxima calidade na prestación do servizo, estudar alternativas de ampliación futuras que eviten ou minimicen o seu impacto e establecer canles de diálogo entre Xunta de Galiza, Concello e Veciñanza a hora de concretar esas alternativas, e aquí párome un segundo, postos a acometer a ampliación ou ubicación actual ten moito máis sentido facelo onde están os actuais aparcamentos, porque os aparcamentos, señores do Partido Popular, pódense soterrar. E, por último, este último punto da nosa moción, asegurar a titularidade e xestión pública do denominado novo CHUAC. Por todas estas razóns, solicitamos o voto favorável e manifestamos que tamén votaremos a favor da moción presentada polo Grupo da Marea Atlántica. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Varela. Sí, é o momento de comentar o das emendas agora ou será despois? Diga, diga. Si non, que efectivamente hai dúas emendas presentadas, a do Partido Popular non a vamos a aceptar porque cambia unha cuestión que nos parece trascendental e o compromiso co mantemento das vivendas. Sin embargo, do Partido Socialista sí que nos parece razonable porque simplemente propoñen que a comisión sexa de urbanismo en vez de unha nova creada, nos parece razonable e en principio a vamos a aceptar. Entón, con respecto á defensa, eu creo que, bueno, quería empezar, lóxicamente, saludando os veciños e veciñas afectadas pola ampliación, polo anuncio da ampliación do CHUAC, e evidenciar que creo que as cousas non se están facendo ben nesta cuestión. É evidente que se están aquí hoxe reivindicando a súa situación é porque as cousas non se están facendo ben. E, bueno, insistir e decirlles, como xa saben, que van a contar con todo o noso apoio neste proceso para que as cousas se fagan como se deben de facer. A mellora do Hospital da Coruña, en calqueira caso, entendemos que é necesaria, fora de toda dúbida, porque, bueno, estamos falando dun hospital que dá un servicio a unha área sanitaria de casi medio millón de habitantes, pero que non se pode con esa necesidade nin facer propaganda, nin intentar cubrir promesas incumpridas da Xunta de Galicia, nin abrirlle a porta á sanidade privada con esta cuestión.
Hai un dato clave que o día 28, o sea, que mostra o electoralismo deste proceso, e é que o día de 28 de xaneiro, 12 días antes de convocar eleccións anticipadas, 12 días antes, anunciouse un investimento de 395 millóns de euros para a cidade da Coruña que non tiña nin pés nin cabeza, que non tiña solvencia técnica. Un anuncio, por outro lado, que ademais se baseaba no plan director que está en vigor e que non está executado máis que no 65%. Facendo unha proposta electoral, pois xa lles digo, a partir dun plan director que todavía non está executado. Ese proxecto, aparte de que foron os veciños, o sea, se enteraron os veciños pola prensa, de que iban a ser, de alguma maneira, ou a Xunta pretendía afectar dunha maneira moi drástica as súas vivendas, tampouco satisfaceu aos profesionais sanitarios que se concentraron para recibir ao presidente da Xunta e lembrarlle que o CHOAC precisa máis camas e máis persoal. E centrándonos no que entendemos que é máis problemático neste momento, e é que é na cuestión da veciñanza afectada, insisto, enteráronse pola prensa de que se pretendía botar abaixo as súas vivendas. Estamos falando de máis de 20 familias, máis de 20 proxectos de vida cos que entendemos que non se pode mostrar esa insensibilidade. Esa foi a maneira, por desgracia, de operar nesta cidade no pasado, ata que chegou a Marea Atlántica ao Concello, no que, efectivamente, cambiamos drásticamente a maneira de intervir no urbanismo e de ter en conta as persistencias e as familias e non pensar que a cidade era unha tábula rasa coa que se podía operar sin ter en conta quen habitaba. E lles dou un exemplo moi concreto. Saben que na zona afectada, non sei se o goberno municipal é consciente que na zona afectada hai cando menos unha vivenda rematada nos últimos anos, nos últimos 2 anos. Unha vivenda, unha nova vivenda. Imaginen como se puido sentir esa familia cando se enterou pola prensa, insisto, de que se pretendía demoler a súa vivenda. Por certo, nunha proposta, a da Xunta de Galicia, que non se adapta ao pexón vixente, que non recolle as directrices do pexón vixente, que si tivo exposición pública e si tivo aprobación por este pleno municipal, e que non afecta as vivendas da mesma maneira. Bueno, tamén outro dato, decir que o propio Sergas, en reunión cos afectados, efectivamente, unha vez que se empezaron a mobilizar e a poñer a súa problemática arriba da mesa, recoñeceu que a proposta non estaba madura e podería mudar. E xa estou rematando, bueno, nos estamos vendo bailes nesta cuestión, nunha cuestión que é moi seria, que afecta, insisto, drásticamente a máis de 20 familias. Estamos vendo bailes por parte da Xunta e estamos vendo bailes por parte do Concello, que primeiro aplaudiu a proposta e unha vez que se deu conta da gravidade da mesma, cambiou de posición. Bueno, desde logo, celebramos ese cambio de posición, pero entendemos que non se pode operar desta maneira. E xa remato, por eso, na nosa moción, o que estamos propoñendo é que o CHOAC teña un financiamento de xestión 100% pública, que se cree unha mesa na que os veciños podan participar co resto das administracións sobre este procedimento, na que se estuden alternativas para a mellora do hospital compatibles, importantísimo isto, coa permanencia das vivendas persistentes, porque consideramos que é viable e non queremos un novo fimático nesta cidade, e por último, que se cree unha comisión, bueno, non, efectivamente, non que se cree unha nova comisión, sino que nos apoyemos na Comisión de Urbanismo para ir trasladando ao resto dos grupos do Pleno os avances que se vayan dando nesta cuestión. Muchas gracias, señor Varela. Por Ciudadanos, señora Martínez. Ben. Pois imagínense que se enteran polas redes sociais de que hai un proxecto emitíndose nunha sala dun hospital onde se ve claramente que lle van derrubar a súa casa, o seu fogar de toda a vida, mediante expropiacións cuxo pagamento pode dilatarse no tempo, como sucedeu no Fimático. Esa angustia viviu unha das veciñas cuxa casa está no proxecto de ampliación do CHOAC. Hai un plan director incumprido na súa fase final e que en parte son as obras das antiguas urxencias e dunha planta que está en riba, onde se vai facer un hospital de día coas obras en execución, aínda que non está entregado de momento. E, en cambio, estáse vendendo como a fase cero do plan novo de ampliación para o CHOAC, cando tería que estar rematado en 2011. Falouse desde a Xunta de que se fixe unha enquisa aos profesionais sanitarios e a poboación, e dende logo a participación dos sanitarios foi alta, porque mandaron as súas opinións. En cambio, o presidente da Xunta non deu ningunha porcentaxe, simplemente limitouse a decir que os traballadores apoiaban masivamente a ubicación actual,
o que provoca moitas dúbidas entre os traballadores xa que non se deron a coñecer nin os datos de participación nin as porcentaxes das opinións aos encuestados. Non sabemos que opinaron os médicos, os xefes de servizo, que son os que saben e teñen o peso do coñecemento de como se deben distribuir os servizos. E desde a Xunta non se presentou nada, que nos fai pensar que chegou a información, que non chegou a información como debe ser a todos os profesionais. Porque, ademais, é unha presentación dun proxecto que excede da reserva que contempla o PEXON de 2013, co cual, ademais, crea confusión na información que reciben os veciños sobre os ámbitos expropiatorios de viales e vivendas. Deben recoñecer tanto o Concello como Xunta que as reunións cos veciños empezáronse demasiado tarde. Era un paso do bo gobernante prever con antelación suficiente e actuar con cautela, pero con responsabilidade, garantindo un procedimento o menos agresivo posible para a cidadanía. A moción do bloque creemos que está moi ben argumentada, aínda así que sí é certo que non se axusta á verdade. Algúnas cousas son froito dunha determinada paixón ideolóxica, por exemplo, en referencia ao crecemento da sanidade privada. Sí é certo que dende o CHUAC se derivan moitos pacientes, pero se derivan cando non hai sitio. O que é a derivación de pacientes, o que sí hai son concertos para determinadas patoloxías que se fan en hospitais privados. Por exemplo, na Quirón teñen o concerto de cirurxía menor de ollos, toda a cirurxía menor de ollos faise ali. Por qué? Porque senón non terían espacio no hospital e terían que dimensionalo para poder facer todo isto. Si é verdade que as listas de espera son enormes e que na Quirón nos quirófanos se alquilan, por decirlo de alguna maneira, que se comprenda, pero o personal que opera é todo do Sergas. Solo se concerta con eles a instalación, non é que se deriven pacientes e que se encargue a privada de todo, non. O que teñen son eses quirófanos e o que fan é concertar o uso do quirófano, pero non o personal do Sergas. Non se pode falar dun crecemento estructural se non se fala dun crecemento de persoal certo, persoal para traballar ali. Eso é o primeiro. Referente á moción da Marea, que é moi similar, facer fincapé na falta de persoal, que levan toda a razón, por tanto, imos dar apoio a ambas mocións, porque, aínda que poidamos ter algunhas diferencias, son máis os plantexamentos que compartimos que outros matices. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Partido Popular, señor Fernández Prado. Sí, hola de nuevo y también un saludo a los vecinos afectados por obras del hospital, del futuro ampliación del hospital. Adelantar nuestro voto en contra de la del BNG y el voto a favor de la moción de la Marea. En cualquier caso, señor Jorquera, cuando quiera hablar de sanidad podemos hablar largo y tendido. Es verdad que la sanidad gallega no es perfecta, pero está entre las mejores de España y es muchísimo mejor en el indicador que quiera de cuando gobernaba el BNG. Lo que quiera, cualquier indicador. Y le doy algún dato, si quiere, de los que acaba de hacer público el Ministerio en el último barómetro de la sanidad. Valoración media de la sanidad gallega, 6,43. Cuando gobernaban ustedes en el 2008, 5,8. De la atención primaria, 7,47. Cuando gobernaban ustedes, casi un punto y medio menos. El que quiera puede coger listas de espera, las más bajas de la historia, con el mismo criterio para toda España, las más bajas de la historia. 54,5 días, 7 menos que el año pasado. Coja el indicador que quiera y salen mal parados. Mire el compromiso con la sanidad pública. Tenemos récord histórico de inversión en sanidad pública. Récord histórico. 4.100 millones de euros. El 41% del presupuesto. Cuando usted gobernaba, el bloque gobernaba, era un 33%, eran 400 millones menos y eso que tenían 2.000 millones más en el presupuesto global. Coja el dato que quiera y coja en personal, decía el personal. Oiga, lo mejor que pueden hacer, pena que no hubieran en ese acuerdo, que no cumplieron ni la primera línea de ese acuerdo, que ya tendríamos que tener cosas, no pusiera algo de la sanidad. 3.500 plazas se han pedido en la OPE. Se piden desde el 17. Y ya sabe quién gobernaba en el 17 en Madrid, así que no venga con mentiras. Se piden desde el 17 3.500 plazas de la OPE. Si no se aprueban, se quedarán en 1.000, 2.000 plazas que perdemos en Galicia. Tienen ahí una buena cosa para pedir. Ahora mismo hay 38.500 profesionales, 6,5% más que cuando gobernaban ustedes en el 2009, señor Jorquera. Y en infraestructuras, más de lo mismo. Tendremos un hospital público, como también es público el de Vigo. Dejen de mentir que decían que íbamos a cobrar. Es un hospital público y la asistencia es igual que cualquier otro. Pero el respeto a estos vecinos que tenemos aquí, le diré, estas obras se van a hacer, porque se van a hacer. Entonces, tendremos que tener un hospital mejor y un hospital mejor para esta zona sanitaria.
El suelo, los accesos y los servicios es un tema municipal que llevarán entre las dos administraciones con las menores afecciones posibles, para que ambas administraciones busquen la mejor solución posible. Se han comprometido, se han reunido con los afectados, se han comprometido a dos cosas. Por una parte, a trasladarle más información. Ha habido fallos en la información y hay que reconocerlo, y se han comprometido con ellos en tener esa información continua, ambas administraciones, y se han comprometido también a estudiar todas las posibles soluciones que puedan minimizar las afecciones en sus viviendas. Y creemos que esto es importante, no solo para estas viviendas, sino que es una zona que con la ciudad de las TIC y con la nueva residencia y con otras inversiones va a tener muchísima inversión pública, y es importante que se planifique globalmente. En cualquier caso, por eso digo, apoyaremos la moción de Marea. Entendemos que es bueno que se mejore ese diálogo, esa información con los vecinos que falló en el pasado, y que se busquen todas las soluciones posibles que permitan tener las menores afecciones a esas viviendas, teniendo como primera prioridad, evidentemente, el mejor hospital posible para La Coruña. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Fernández Prado. Por parte do Grupo Socialista, señor Díaz Villos. Sí, grazas, señora alcaldesa, e saudar tamén os veciños de Iris que hoxe nos acompañan nesta sesión plenaria. Vaya por diante que o Grupo Municipal Socialista vai a apoiar as mocións tanto do BNG como de Marea Atlántica. Presentábamos, para empezar polo final, como sinalaba o señor Varela, esa emenda casi técnica, porque xa temos unha comisión informativa de urbanismo, creo que o lugar axeitado, máis que crear máis comisións informativas para facer este seguimento, non? Pero, antes de nada, sobre sanidade pública. A sanidade pública, evidentemente, é o piar central do noso sistema social. Por suposto, elevamos toda esta 10ª legislatura autonómica desde o Partido dos Socialistas de Galicia, traballando a fondo por loitar contra as restriccións e os procesos de recorte sistemático do sistema sanitario, especialmente do sistema sanitario de atención primaria. Eu diría que é un dos grandes fracasos de Feijóo durante esta 10ª legislatura a atención primaria en Galicia, ese hospitalcentrismo que nos defendemos evidentemente o reforzamento do sistema hospitalario e da atención especializada. Hai grandes referencias en Galicia, pero iso non pode ir en detrimento do sistema preventivo de atención primaria. As áreas EOXI, acrónimo que tivo que ser mudado hai pouco porque realmente degradou as capacidades de acción da propia atención primaria. Insisto que son dos grandes fracasos sociais da toda a etapa Feijóo en Galicia. Hai recentes diagnoses por parte de grupos de expertos en atención primaria que chegan a resumir a situación en varios 4 ou 5 puntos que simplemente quero ler sin poder ter tempo para profundizar. En primeiro lugar, unha saturación de axendas e falta de tempo preocupante. En segundo lugar, as carencias no modelo de saúde comunitaria, as dificultades para unha atención centrada nas persoas, as limitacións ao traballo dun equipo multidisciplinar, as dificultades de implementación, algunha referencia facía das áreas sanitarias, e as dificultades evidentes de planificación do relevo xeracional entre todo o persoal sanitario. Non o decimos nós, son conclusións evidentemente fundadas, estudiadas e argumentadas dos equipos especializados, incluso encargados pola propia Consellería de Sanidade, para analizar as necesarias melloras de atención primaria, porque eu creo que o Goberno galego é consciente da deriva na que quedou a atención primaria en Galicia. Sobre o hospital, o novo hospital, ou a ampliación do CHOAC na Coruña, nós, desde o primeiro momento, dixemos dúas cousas claramente. En primeiro lugar, apostamos, eu creo que apostamos todos, pola necesaria ampliación do hospital público da Coruña, e en segundo lugar, e o dixemos así desde o primeiro momento, tamén apostamos pola ubicación elexida frente a outras ubicacións alternativas que se estaban a barallar. A partir de aí, a escena foi a seguinte: o presidente Feijóo presenta no hospital aquela infografía e, por suposto, tratándose do Hospital Público da Coruña e do conxunto de traballadores
e todo o que significa o sistema hospitalario na Coruña, a alcaldesa non podía faltar a unha cita onde o responsable autonómico competente en materia de sanidade vai formular ou presentar a idea da nova ampliación do hospital. Eso eu creo que non pode poñelo en discusión ninguén que teña un mínimo de sentido de responsabilidade institucional a hora de gobernar a cidade. En segundo lugar, señor Varela, é unha matización o Concello da Coruña non tivo nada que recuar respecto dunha presentación. A presentación fai no presidente da Xunta, o Concello está presente, o Concello, en canto ve as cuestións e os veciños de Irís chaman ao Concello, trata e reúnese con eles en canto pode para trasladarlle as súas preocupacións á Xunta de Galicia como así fixo. Por tanto, en todo caso, e vou rematando, señora alcaldesa, non me preocupan os relatos creados, senón o que realmente viviron e viven os veciños de Irís. A partir dese momento, sentámonos coa Xunta de Galicia, sentámonos de novo cos veciños de Irís e traballaremos conxuntamente para asegurar o mellor hospital público para a Coruña, ofertamos alternativas de suelo dentro das previsións do Plan Xeral vixente e, evidentemente, a partir de aí habrá que traballar para encontrar as mellores solucións. Pero hai preguntas abertas, non coñecemos aínda o financiamento final dos diferentes procesos, o sistema e o modelo de xestión, os prazos de execución e, en ese sentido, aínda que haber unha apreciación e remato, non queremos entrar nunha dinámica como en Vigo se entrou co Álvaro Cunqueiro. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Procedemos xa á votación das mocións, como lles dicía, por separado. A primeira que se vai a votar é a moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda aprobada a moción. A segunda moción é a da Marea Atlántica. A emenda de sustitución do PSOE xa a asumiron e a emenda do Partido Popular non, polo que imos proceder á votación da emenda do Partido Popular á moción de Marea Atlántica. Votos a favor da emenda do Partido Popular. Grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Abstencións. Queda rexeitada a emenda. Procedemos á votación da moción da Marea Atlántica. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Agradecemos neste pleno a presenza dos veciños e veciñas afectados pola ampliación do CHOAC. Moitas grazas pola súa asistencia. Última moción do Bloque Nacionalista Galego sobre o 8 de marzo. Señora Beira, ten a palabra. Sí, en primeiro lugar, quixera facerlle unha apelación ao señor Fernández Prado e ao conxunto do Partido Popular que se tranquilice, que non pasa nada. Está aí o 5 de abril, dirimiremos a ver quen é o futuro goberno galego. Parece que están verdadeiramente nerviosos polo que poida acontecer en tal data. Desde logo, polo Bloque non vai quedar que haxa un cambio real no noso país. Desde logo, os seus datos, que ademais intentan rebater directamente o Bloque Nacionalista Galego, son francamente discutíveis. En todo caso, vou a proceder á defensa da moción do 8 de marzo, que tamén algo ten que ver coa Xunta de Galiza e con algunhas sorpresas que levou o señor Feijóo nos últimos meses, como foi que as mulleres saísemos á rúa por un dereito tan básico como poder parir perto da casa, porque o que teñen os partos é que unha non os pode evitar, non pode pechar as pernas e evitar parir. O lóxico e o mínimo é que nun sistema sanitario pois mínimamente digno poida haber paridoiros cerca das casas e non se tenten desmantelar os servizos públicos. O vindeiro 8 de marzo o feminismo galego vai facer novamente historia, como xa fixo nos últimos anos con folgas históricas, como digo. Neste caso vai ser baixo o lema "Sen coidados non hai vida, mudando o sistema, derrubando o patriarcado".
Así tivo lugar unha manifestación que rebordou as rúas de Verín o domingo 1 de marzo e numerosas convocatorias locais e comarcais que van ter lugar este domingo 8 de marzo e que, por certo, se reflicten na programación alrededor desta data e iso que fixo o Concello e iso valorámolo moi positivamente. O feminismo galego autoorganizado sitúa este ano os coidados no centro do debate e as consecuencias para as mulleres galegas do sistema económico, social e político no que vivimos, que non podería sosterse sen os coidados que en moitas ocasións desenvolven de forma gratuita ou de maneira precaria moitas mulleres, desde a atención á infancia, á dependencia, etc. etc. Desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que lle corresponde ás institucións escoitar e recoñecer os debates que o feminismo galego está a colocar na axenda social e comprometer os nosos esforzos en corrixir as desigualdades que permanecen na Galiza de 2020, porque permanece a fenda salarial, nas pensións, pero tamén naqueles ámbitos que están profundamente feminizados, como o cuidado de maiores e de crianzas que recaen maioritariamente nas mulleres, que continúan con moito a ser que en máis horas das súas vidas invisten nestes ámbitos. Así mesmo, as galegas sufrimos o deterioro dos servizos públicos básicos durante a recesión económica e as medidas tomadas polo Partido Popular. Hai que ter en conta tamén as repercusións dun sistema de financiamento insuficiente, tanto para a Xunta de Galiza como para os concellos, que son claramente discriminados e o que se lle engaden as imposicións de déficit e restricción de gasto. Esta situación tradúcese moitas veces na precarización destes servizos e das persoas que neles traballan. Neste Concello sabémolo ben, no servizo de axuda a domicilio, tamén na Canguraxe, temos precarización das mulleres que atenden estes servizos. Polo tanto, hai que situar os coidados no centro do debate e tamén a situación en que as mulleres estamos fornecendo eses coidados, porque en moitas ocasións o facemos de maneira gratuita e cando é dunha maneira profesionalizada realmente é baixo situacións de auténtica precarización. E a Xunta de Galiza ten un papel fundamental neste asunto, ten que asumir as súas responsabilidades en materia de atención á dependencia e, por suposto, tamén a atención á conciliación e todos aqueles coidados que non teñen a ver con estes dous ámbitos. Tamén a precarización da sanidade pública é algo que afecta fundamentalmente ás mulleres. Pensemos nas enfermeiras, por exemplo, que están a aturar contratos que son indignos e mesmo que caen en situacións ilegais. Por lo tanto, pedimos o voto a favor do conxunto da corporación desta moción. Moitas grazas, señora Beira. Por Ciudadanos, señora Martínez. Gustaríame que quede claro, antes de nada, que non somos partidarios da politización do feminismo, de pelexar por quen é máis ou menos feminista dependendo do tipo de actos que se leven a cabo. Creemos na igualdade e na liberdade de todas as mulleres, creemos nun feminismo inclusivo, aberto e respetuoso, que fuxa dos sectarismos, que acolle aos homes na loita pola igualdade e non reparte carnet de feministas, de boas feministas. Dito isto, creemos que unha das principais causas de desequilibrio e de desigualdade é que a velocidade de incorporación da muller ao mundo profesional foi máis rápida, está sendo máis rápida que a do home ao mundo doméstico. É por iso que aínda nos estranamos de que un pai pida reducción de xornada para atender aos seus fillos. A igualación dos permisos de maternidade e paternidade é unha das medidas clave para combatir a fenda salarial e a discriminación que padecen as mulleres no ámbito laboral. Unha discriminación producida por unha legislación inxusta. A miúdo, dice que a igualdade formal entre mulleres e homes xa foi alcanzada, pero a súa consagración na Constitución, así como nos estatutos de autonomía e a legislación autonómica non son suficientes. A legislación laboral é responsable de inducir unha desigualdade por razón de xénero que se traduce na existencia da fenda salarial. Outros datos que tamén son claros e contundentes é que cando tes persoas ao teu cargo, xa sexan maiores ou menores, no 80% dos casos as coidadoras somos mulleres.
Somos inmensamente maioría as mulleres no terceiro sector tamén. Desde as administracións hai que impulsar proxectos transversais que analicen os actores sociais que producen desigualdade de xénero e tamén que axuden a correxilos. Por iso sempre insistimos en que é tan necesario darse conta de que hai que educarse en distinción de xéneros para que todas as persoas teñan as mesmas oportunidades de realización persoal e tamén profesional, cometido no que se teñen que implicar a mulleres e a homes por igual, que comprometa a toda a sociedade. Necesitamos, polo tanto, sempre dun enfoque integral, de aí a necesaria e estreita colaboración entre departamentos e entre administracións. Compre recoñecer o traballo de todas as mulleres este 8 de marzo e todos os días. Nos imos a votar a favor da moción. Moitas grazas, señora Martínez. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas, moi bo día a todas e, por suposto, se adianto o voto favorable da Marea Atlántica a esta moción. Ben, a invisibilización do traballo dos coidados, a feminización da pobreza, as violencias machistas, hoxe mesmo tamén agardábamos de novo, lamentablemente, minutos de silencio por mulleres que xa non están. A falta de liberdades e de identidades sexuais pois son algúns dos síntomas da subordinación social a que nos vemos sometidas as mulleres. Este 8M, o movimento feminista, organízase de novo, nos imos estar ali, como non pode ser de outra maneira, organízase para ocupar un espazo que é noso, que é das mulleres, e do que históricamente nos obrigaron a non estar, refírome ao espazo público, e vai a visibilizar nese espazo o mundo e os distintos escenarios nos que nos rodean neste mundo. En primeiro lugar, compre recordar que en todo o mundo as mulleres estamos gañando entre o 60% e o 75% do salario dos homes, e refírome a traballos de igual valor. No Estado español, aquí mesmo, o traballo dedicado das mulleres aos fogares, ao coidado e á reproducción social alcanza o 53% do Produto Interior Bruto, que significa que o Estado fai recaer nas mulleres gran parte do que debería de ser atendido a través dos servizos públicos e tamén da corresponsabilidade dos homes. En terceiro lugar, a práctica da interrupción voluntaria do embarazo. É lamentable dicilo así, pero no noso país non está garantida para todas as mulleres, non está garantida para as migrantes, non está garantida para as mulleres entre os 16 e 18 anos, e non está garantida tamén para as mulleres xestantes. En cuarto lugar, a misoxinia que percorre todavía o Estado español, a misoxinia que percorre a ciencia e a cultura en todos os seus ámbitos, na arte, na literatura, no cine, nas matemáticas, na bioloxía, na enxenería ou arquitectura, as mulleres apenas existimos. En quinto lugar, as agresións sexuais. As mulleres estamos desprotegidas fronte a agresións sexuais e tamén violacións, polo que exiximos, e xa vimos exixindo durante moitos anos nas rúas, non ter medo. E para iso é fundamental unha educación afectivo-sexual dende a igualdade. En sexto lugar, os continuos asasinatos das mulleres deben traducirse aquí nun rexoitamento frontal, porque é absolutamente inaceptable unha realidade que consolide unha cultura patriarcal. En sétimo lugar, e xa vou rematando, as mulleres migrantes, hai que dicilo así, tamén sofren maiores violencias no proceso migratorio e tamén nas discriminacións xenófobas e racistas cando chegan aquí a España. Unhas discriminacións que agora nos parlamentos escoitamos a cotío e que, dende logo, non nos queremos acostumbrar nunca a elas. Eu son das partidarias de que este 8M hai que ser e hai que sair ás rúas máis fortes que nunca, hai que sair máis unidas que nunca, porque fronte a este odio de algúns, fronte a esta intolerancia, dende logo, este 8M sobrannos máis que nunca motivos para estar. Moitísimas grazas. Moitas grazas, señora Cameán, por parte do Partido Popular. Señora Gutiérrez. Gracias, alcaldesa. Buenos días a todos los presentes y a todos aquellos que nos siguen por diferentes métodos. La igualdad entre los géneros no es solo un derecho humano fundamental, sino la base necesaria para conseguir un mundo pacífico, próspero y sostenible. Por desgracia, aún hoy la sociedad tiene que seguir haciendo frente a los retos fundamentales para alcanzar esta igualdad efectiva, a pesar de estar reconocida en la Constitución y en nuestro ordenamiento jurídico.
Siguen pendientes materias tan trascendentales como el empleo, la conciliación, la brecha salarial o la violencia de género, que aún hoy suponen importantes obstáculos para alcanzar el fin de la igualdad. Son las mujeres las que todavía continúan siendo el apoyo del desarrollo familiar, que no solo no se remunera de ninguna forma, sino que, según las circunstancias, se considera como una obligación. Esta responsabilidad y otras asociadas al trabajo doméstico limitan su desarrollo y, en muchos casos, es motivo suficiente para no iniciar o abandonar una trayectoria profesional. Es imprescindible que desde las administraciones públicas se apoye y promocione la normativa que reconozca esta realidad, que los movimientos feministas favorezcan mediante sus convocatorias la visibilización de todas las circunstancias que confluyen en el problema y que la sociedad civil tome conciencia de la realidad de hoy para evitar que se proyecte en sus hijos e hijas mañana. Desde nuestro punto de vista, ofrecemos el máximo respeto y reconocimiento del trabajo en el hogar, una realidad injusta y limitante para las mujeres. No obstante, entendemos que ha de instarse al Estado que en su acuerdo de gobierno PSOE-Podemos 1.1 estableció, y leo textualmente, culminaremos con carácter prioritario la plena integración en el régimen general de la seguridad social de las empleadas del hogar a lo largo de la legislatura. Firmaremos y ratificaremos el convenio número 189 de 2011 de la Organización Internacional de Trabajo sobre las trabajadoras y trabajadores domésticos. Es, por tanto, la Administración estatal quien es competente. En lo referente a los programas de dependencia, las entidades locales, tal como señalan las leyes de rango estatal y de la comunidad autónoma, participan en la gestión de los servicios de atención a estas personas en su ámbito territorial y dentro de sus competencias que se les atribuye. Pretender la asunción exclusivas por parte de la comunidad autónoma de los programas de dependencia atentaría contra los principios básicos de coordinación administrativa y descentralización, generando un resultado de alejamiento del ciudadano de su administración más próxima, que es la municipal, y la eliminación del sentido de los servicios sociales de base, que son también de carácter municipal. De la misma forma, entendemos conveniente que, tal como se dispone la Ley de Dependencia, demandar al Gobierno central la misma cuantía que aporta la Xunta, ya que por el momento solo aporta el 24%. Recursos que el Gobierno gallego ha puesto a disposición de los demandantes en dependencia, reforzando programas, entre otros, el Servicio de Ayuda en el Hogar, el programa Xantar na Casa, que sirve unas 40.000 menús al mes, o el programa Cuidado Porta a Porta, para ayudar a los mayores que viven en el rural. Estamos seguros que todo ello se puede mejorar. No obstante, si hoy el Gobierno central, tal como prevé la ley, destinara al importe que les corresponde, el 50% de 383 millones de euros, estaríamos en disposición de abordar el 100% de la atención. Por todos estos motivos, no podemos apoyar esta moción tal como se plantea. Gracias. Muchas gracias, señora Gutiérrez. Por parte del Grupo Socialista, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Pues una lástima finalmente que esta moción no salga por unanimidad, porque ciertamente este debería ser un tema que estuviera más allá de cualquier tipo de cuestiones ideológicas. Yo coincido, además, con lo que dice la señora Martínez, que habrá un determinado momento en el que tengamos que dejar de repartir carnés de feminismo. Lo que sucede es que en muchas ocasiones, cuando las dotaciones presupuestarias o cuando las políticas, no tanto las suyas, que sí, como las de quienes han decidido ustedes que sean caminos de viaje, van en un determinado camino, es difícil defender otra cuestión. Yo no voy a hablar, tenía aquí pues la historia de lo que es el 8M, porque hablamos del 8M de manera reiterada, haciendo mención pues, a aquellas mujeres que murieron en aquella fábrica textil. Hoy teníamos una declaración institucional que explica ampliamente lo que es el 8M. Lo que es una realidad es que nos encontramos con 6 minutos de silencio en el pleno de hoy. En la nota que a mí me pasan desde el Departamento de Igualdad, 14 mujeres y una niña desde el 1 de enero de este año. Estamos a 4 o 5 de marzo, por lo tanto, la situación es grave. Yo no sé si la razón por la que ustedes afirman no apoyar esta moción y que no haya no solamente la declaración institucional, sino una moción unánime es
bueno, pues hacer ciertos equilibrios en el tema de las competencias que pueden asumir los servicios sociales municipales o en el ámbito autonómico o las competencias estatales. Lo que sí es una realidad, y usted lo sabe, señora Gutiérrez, es que los ayuntamientos, y al menos en materia de mujer lleva muchísimos años asumiendo competencias que no le son propias. El ejemplo más claro lo tenemos con ese convenio que se firmó en la década de los años 80 con el COF, que hoy en día pende de un hilo, porque sabe usted que estamos a la espera de la jubilación de la segunda ginecóloga y que el Sergas de momento tampoco dice absolutamente nada. Y con cuestiones como esta, con el COF, con la política que al final enseña, no adoctrina, como decía el señor Casado ayer, creo recordar, no adoctrina, educa en valores, educa en el valor del respeto, educa en el valor de la tolerancia y educa fundamentalmente en el valor de la igualdad. Y la igualdad solamente se consigue cuando seamos capaces de enseñarle a nuestros hijos, a los niños y a las niñas, a los niños también, de que finalmente la sociedad no es justa por mucho que hagamos declaraciones grandilocuentes o manifestaciones repletas en las calles de todas las capitales de provincia de España. Si somos incapaces de enseñarles en casa lo que son comportamientos que tienen que ser reconocidos desde los primeros años de la infancia como comportamientos desiguales y comportamientos intolerables. Y no entro en el buen o mal gusto de determinadas campañas que seguramente yo haría de otra manera. Lo que es cierto es que en cuestiones tan graves como las que estamos afrontando, la unanimidad de todos los partidos que se supone que defendemos la igualdad de oportunidades, con nuestras discrepancias o con nuestros matices, tiene que estar por encima de lo que son los equilibrios pues partidarios en un determinado momento. Nada más y muchas gracias. Muchas grazas, señora Neira. Procedemos xa á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada a moción. Son as 2 en punto. Imos facer un receso de 40 minutos, se lles parece. Antes de facer o receso, no meu nome, en nome de toda a corporación, quero trasladarlle os parabéns ao señor Lema Suárez, que acaba de ser papá, desexarlle o mellor para a súa nova familia, que a nai se recupere pronto e que desfruten do mellor da vida que empeza agora con esa pequena. Benvida ao mundo e felicidades á familia e á familia de Marea Atlántica. 40 minutos de receso, moitas grazas.